sonando música. Ahora sí. Ahora sí. Creo que estamos en directo y ahora sí se oye. ¿Alguien que me compruebe por aquí? ¿No se oye? Sí. ¡Ay! ¡Bravo! Primer directo en YouTube. Ya podemos quitar, porque si no me oigo 3 veces. Estamos aquí en Shape the Sailor y todo lo que podía salir mal salió mal, pero todo lo que va a salir bien va a salir genial. Así que doy la intro del programa y os doy la bienvenida por estar aquí en directo para quien esté en casa, y le doy las gracias a este público que seguro que lo vais a escuchar ahora. No es sonido enlatado. Voy a hacer la intro del programa, como no, es el primer episodio del año y estamos haciéndolo en directo, con público en directo en YouTube y nada, vamos allá. El sillón del barbero es uno de los espacios más privilegiados de una ciudad. Y desde los de Shape the Sailor os descubriremos semanalmente historias que merecen ser cortadas. Uy, es que me escucho doble, ¿veis? Historias que merecen ser contadas, rutas por las que perdernos y proyectos que os sorprenderán. Porque Vigo tiene tesoros escondidos y aquí te los traeremos todos. Soy Erika Vera y te doy la bienvenida a Lo que Vigo esconde. Tenía una intro preciosa, escrita, pero como no, pues lo que podía salir mal salió mal, así que no la tengo que improvisar. Hoy tengo el privilegio de tener un grupazo que vais a poder ver en directo, lo vais a poder vivir en directo los que estáis aquí y en YouTube, pues quien se haya conectado, si es que hay alguien conectado ahora mismo. Y es un grupo que guarda una sorpresa, pero es una sorpresa que me guardo para después, porque primero van a tocar, luego vamos a tener una charla con ellos y ya entenderéis qué sorpresa es. Son nuestras madrinas de sección. Estamos estrenando Os Concertiños en Shape the Sailor, que es la categoría musical de este podcast que nos habíais pedido tanto. Nos habíais pedido vídeo, nos habíais pedido música y este es mi estreno. Muchas cosas a mejorar, seguro, pero lo haremos cada vez mejor y con ellos pues nos van a dar esta bendición mística y mágica que os va a rechiflar. ¿Quiénes son? Milez. ¿Qué van a tocar? Pues ahora lo vais a escuchar. Voy a prepararme para que... Aquí tengo, ¿veis? Vosotros no lo veis, pero yo sí, yo ya los tengo en cámara, salen todos guapísimos y voy a dar aquí a transición y en teoría se les va a escuchar. Así que, chicos, se os ve en cámara para cuando queráis, ¿eh? Sí. Elementos, se envía torros,
Nada, comezamos cunha canción que se chama Corta Pregaria na Lúa Morta, bueno, que canta a Lúa Morta, que é a Lúa de Xaneiro, que é xusto no mesmo que entramos, fala sobre a conexión entre a vida e a morte e a influencia que ten sobre a xente, sobre todo no folclore galego, non? A importancia que ten a lúa e a importancia que ten os ciclos lunares na vida da xente. E vamos continuar con un tema bastante costumista que se chama Co que abríamos o disco que gravamos xa en uns aniños, que se chama Son de Buxo baixo a sobra do xistral, e que normalmente comezamos con unha rolo de auga que soa, non? Pero aquí, pois non vamos a imaginar, imaginamos esa auga correndo, esa auga que baixa dende un manancial ata facerse río e acabar no mar, como metáfora o río como metáfora de vida para acabar na morte. E nada, simplemente que a vida hai que vivila e non pode deixar nada atrás, como a mesma auga. Imos alá, Son de Buxo baixo a sombra do xistral.
nas ruínas do ancestral lar. O buxo envolve o teu pé, o toxo da dor do Buxo das raíces da negra sombra, vistes meus pés con novas tocas. Andar que vas cantando alén das oiras, vas te indo soa, deixas hai outra. Orballo eterno, adeus pingas do avalar. Gigante do anoitecer, na terra do bo, meu recordo gardallo xunto e ouro. Gigante do falecer, do vento nordés, es dono da miña pel, pero non dos pés. Azoca só a pedra máis alo de onde naciche. Xistral, adeus, sombrado xistral. Graciñas. Bueno, pois vamos a rematar. Bueno, supoño que os que non nos coñecedes, o mellor vos percatarses de que non somos un grupo de folk ou uso. Realmente somos un grupo de metal, de metal extremo, que misturamos con folk. Supoño que entenderíades polas voces culturais, que igual vos pareceron un pouco raras. Pero, bueno, queríamos conservar un pouquiño, ao levar os nosos temas ao acústico, queríamos conservar un pouquiño esa esencia, basicamente porque queda guai.
Bueno, pois vamos co último tema, que é un tema... Bueno, non vos vou contar a historia, porque senón vos deixo sin programa aquí, ao mellor falando de cosas demasiado antigas e demasiado místicas. E nada, este tema chamase de Bruma e Salitre. E sen máis, pois, bueno, ímonos a interpretar. E bueno, que ten un videoclip moi guapo que podedes ir visitar en YouTube, e así tamén contrastades o máis... Eléctrico acústico. Claro, as dúas versións, e así podedes escoller cal vos gusta máis ou cal odiades máis. Vale, imos alá. Invoco o lume no nome dos rayos, tronantes tempestarios atalayados. O demo al lado, noite que cala, eu canto do. Raíces de prata, o de ouro, Atalaya o baladouro, do baladouro a atalaya, Poxeo corto chega a águia, corpo de hedra, do de souto, dende a ferida do lar dos mouros, todas dos mouros ata ferida. louros de lume, landros de pinza, Arengas de bruma, gaitas de guerra, voces de Roma, música cena, dos castrillóns ata fazoura, lebre de plata, xente de ouro. ven todo o nordés que grúas no ar, leva a miña filla alén deste mar, alén do sol por, collo seu nome a lodo borrón, alén deste mar, segredo dos mouros do rei Beogán, lodo borrón, alén do xistral, deste rote sol e un pouco a negra, ven todo o nordés que grúas no ar, leva a miña filla alén deste mar, alén do sol por, collo seu nome a lodo borrón, alén deste mar, segredo dos mouros do rei Beogán, lodo borrón, alén do xistral, deste rote sol invoco a nebrar, nas augas, nas mouras das cornas,
de salitre bruma eu fado dos ego barros na marino ego barros na marino. Onde a terra mata o mar, onde a néboa come o sol, por sempre libres máis sós. Face de verde orballar neste chao de pedra e mol, canta a bruma do sol por. Onde a terra mata o mar, onde a néboa come o sol, face de verde orballar neste chao de pedra mol, leiro de prata e ouro, alma orfa de irmão dos entergos mariñaos. Onde a terra mata o mar, onde a néboa come o sol, face de verde orballar neste chao de pedra mol, leiro de prata e ouro, alma orfa de irmão dos entergos mariñaos. Muchas gracias. Moitas gracias. Se lo deixan. Un segundo, a ver si lo hago bien ahora. Este grupo ha finalizado ahora su parte de música, que espero que hayáis disfrutado. Sé que desde YouTube lo han pasado fatal, porque no sabéis lo que me ha pasado, chicos, ya os lo explicaré luego. Pero al final creo que he conseguido que salga un audio decente. Creo que queda un poco raro si hacemos la entrevista conmigo en esta pantalla y vosotros ahí al lado. Así que me voy a mover, ¿vale? Y charlo con vosotros ahora mismo. Entonces, plano. Yo creo que transicionamos. Mira, no habíamos pensado, ¿dónde me voy a poner ¿Dónde yo? te pones? No sé, ¿se quiere sentar aquí? Yo creo que se escucha todo bien así. Tú siéntate ahí, yo me pongo aquí. ¿Seguro? Sí, la cámara está ahí, vale, será. Ahí, pero si me da... Cómoda. Bueno, no pasa nada. Mira Ponme para aquí, medio que de te está lado. viendo en YouTube. ¿Qué tal, chicos? ¿Habéis tocado alguna vez en una barbería? Pues no. Nunca. Check. Tenía un montón de cosas preparadas, pero se han quedado en el móvil que, pues nada. Entonces, así como que recuerdo, empezasteis en el 2009 y estamos en 2025 ya. Ha ido habiendo cambios, sé que falta gente. Sí. ¿Queréis nombrar a quién falta? Sí, pues ahora Sí, mismo. eu está aí. No, que non veo. Eu non veo. ¿Uno está aquí? Hay un público ahora mismo.
Vale. Sí. É o noso baixista e despois falta un guitarra que sempre, bueno, A está ver, participando na parte eléctrica. pero fixo o mismo que en directo, non se oye. Sí. Os Non baixos, sei. os baixos. Os baixos. Mirade, que hai que ten que acontecer para que pasedes do metal eléctrico a este formato acústico? Pois, principalmente non caberan na maioría dos sitios. E ademais, un formato acústico sempre é máis doado de poder meter nun bar, nun sitio máis pequeno, Nunha que non barbería. retome, nunha barbería. Isto non sería posible en formato eléctrico. Temos Eh, tocado en sitios máis pequenos en formato de... O resultado é malísimo. Al final é ruido, todo o mundo sabe con ganas de chorar, nos incluídos. Vale. Entón, pois mira, esta é unha forma de poder seguir tocando. Aporta algo diferente? Sí, que o disco non daba demais. E agora dándole outra. Sacamos de chicha. Sí. Bueno, sí, que tamén despois podes pues, facer outro tipo de arranxos diferentes, non sei, hai partes que gañan protagonismo porque ás veces no eléctrico perdese un pouco pues, o folk porque hai que darlle prioridade pues, ás guitarras e demais, e ás veces cousas moi chulas quedan perdidas, non? Das Ai, que é verdad, frautas. como non ganamos un peso con outro formato, dixamos, a ver. Venga, pues, eu non vou intentar arreglar nada máis. Ana, yo creo que ya te han dejado ahí. Eu son de cara ao público. Hai que ser honesto. Era pola pela, ¿no? Esto, galegos e cataláns compartimos iso, ¿no? Bueno, máis ou menos. La pela es la pela, amigos. Para quien nos conozca, ¿no? Tenemos aquí un secreto, además, que dije que iba a revelar, que este grupo guardaba un secreto. Entonces vamos a empezar por el secreto de este grupo. No, Bruno, que es el percusionista, é o noso historiador de cabeceira. E ninguén lle había puesto cara porque non habíamos feito Ah, no, algo así. Pode ser que non. Entonces, Bruno, Hola, cuéntanos. que tal? Eres tú? Cuando se quitaba las gafas. Señora, Pero que tal? Bueno, Claro, quita la boina, quita la boina. tipo de incógnito revelado. Sí. Pois sí, pero eu non quería falar moito que xa vou falar. No, yo sé, pero había que desvelar o segredo. Sí, eso sí. Yo no soy historiador de cabeceira, trouxe o seu grupo aquí a tocar no primeiro episodio, a imaginarnos. al enchufe, ahora me Claro, está no. dese equipo. Non teño electricista na familia, así que inventei no eu. Entón, temos a Bruno como percusión, Marcos, cuéntanos sobre ti. Oi. Sabéis que de zanfona, Zanfona. buzuki, Voz. voz, Guturais. guturais, Son a importantes. veces percusión, xa está. Perfecto. Dana, Pois eu, bueno, pois canto, son as voces limpas para a xente que non lle gustan os guturais, eu son a parte que pode introducir. A xente, claro, a xente que non lle gusta o metal tanto, pois podería pasar por aí. E, bueno, un pouco percu tradicional. percu tradicional, moi ben. E temos a Xurxo, Xurxo, es que non quería confundir. Xurxo con ventos. ventos no acústico, voz, e no eléctrico engado algún teclado, gaita. A gaita, que Gaita, guai, sí. que guai. Iso de metal con gaita, xa están xugueiras, puideron facer unha cousa así extraña, vos podedes facer moitas cousas, non? Oh, Tamén. Sí. Que guai. A mí copiaron algo de nós, que cando actuamos... Bueno, A ver que che copiaron a tua Nada, xugueira, non sei. Xurxo, conta. Pode triunfar, pero por ahora, sí. Pues aí lle mellor a él. E despois tenemos a Jacobo, o Jacobe. Váleme ambas. Ambas. Non me DNI pon Jacobo, pero Jacobo é máis bonito, así que que prefirades. Venga, Jacobe. E... Pois eu toco a guitarra, como vedes, e tamén fago algo de coros, algo de guturais. E non hai dicho máis. Genial. De cara a que podan atoparvos, sodes Milez e poden atoparvos con Milez oficial, porque significa que hai un Milez non oficial. Hai varios milers que preferimos. Hai varias vidas. Hai varios milers. Vale, ti veches que poder oficial por algunha razón. Sodes os orixinais. Por que Milez? Quen sabe contarme por que Milez? Señor Sempre Roma. conto eu, Vale, conto pues, eu. conto eu e enredo menos, realmente. Realmente, Milez ven un pouco dos fillos de Mil, vale? Da
mitoloxía galaica, o que pasa que foi un pouco inventado, vale? Porque realmente... Vale, espera, vou non conseguir. Bueno, foi inventado, está mal Non, escrito. está mal escrito. Está mal escrito, claro. É o que... Jolín, Bueno, vale. bueno, se queres continuar ti, pois eu... Había un vocablo, pero se leu ben, porque había un grupo xa que se chamaba... Estaba tomado o vocablo gaélico, milez, que escríbese, en vez de rematado en TH, en DH. DH. Bueno, cando eu chamei a un compañero para escribirnos na sala de ensayos, dixen, pon isto, el puxo con T en vez de con D, e quedou así, basicamente. Isto foi como... Estuvo ben porque había un grupo xa que se chamaba Perfecto. DH. Pero Non chegou a este nada ese como grupo, os pais de antes que iban ao registro... Mamaos perdidos. Sí, oye, no nome que sea, non era, pero non se tenía que llamar Catalina, bueno, pues se llama Carmen. Claro. Lo Es que un hay. pouco así, sí, está mal. Sí. Qué guay. De futuro, bueno, espera, antes de futuro, estivedes en Transilvania. Lo verá. comentasteis también en Rusia, he escuchado por ahí. Sí, tocamos en Transilvania, pero en la de Rumanía, la de verdad, ¿eh? Ajá. No en la sala. Vale, bueno, perdón. No, pero Transilvania, la de Rumanía, de verdad. Sí. En Rusia sí, bueno, discos saiu con un sello ruso, aí ese tempo, antes de toda esta caralla. En Rusia non fomos, por ahora, Vale, nunca se sabe. Te Xa, complicado. convidaronnos aí, Claro, pero bueno, no, non sí, nos lo no, recomendaron. No, van heavy los Tampouco rusos contábamos heavies. con ir a Rumanía e mira, Sí, e acabamos sí. ali, o sea, e foi unha experiencia fantástica. Guay. Así que nunca se sabe. Bueno. Pero sí, foi votamos que 8 días, unha cousa así, para tocar unha vez sola. Bueno, nós tocamos dúas ao final. É verdade, sí. Estiramos. Unha de gratis. Bueno, Tiramos o chicle. Tiña un bar clandestino ali, Ah. por noites, despois improvisamos. Muy bien. Qué guay. No, e a verdade que creo que foi como clímax. Por lo menos dende que eu estou no grupo, creo que foi algo Moi guai, sí. como máis arriba. Está guay. Foi espectacular, a verdade. Próximas actuacións para Pois que... temos varias. Bueno, se alguén quere ver o concerto de Rumanía está subido a YouTube. Pues en YouTube. Semi-profesionalmente. Bueno, Bueno, esto como lo de hoy. Bueno, Aunque es sesión amateur total. porque son había que collelo. Bueno, no, está próxima data, sí, pues ahora vamos a ir con este formato acústico. Temos varias aquí en Galicia, ahora non lembro. Ahora pero Muxía, este mes? si este mes vamos a Muxía. Primicia, Sí, porque pero- ainda non está anunciado. A ver, ¡Oh! e o resto non as digades porque... Pues No, acaso, resto, ser- por si acaso. vale, que estéis pendientes en redes, que nos irán publicando, Sí, ¿no? porque Así primero está. hai que estar Pero por bueno, aí, que pero... vai haber a ver, o primer concerto que Hai que fixemos en atales. acústico foi ano pasado. Vale. Entonces foi tamén un pouco como tantear, descubrir, a ver que tal e tal. Ahora, por lo visto, ese gustou e hai varias aí que están Que están a funcionando. punto Entonces, de... que vai haber oportunidades de vernos así, Qué guay. máis alá de Bueno, non moitas, porque esta xente non quere tocar moito. Que... No, que... Hay que tirar desde las orejas. Bueno, también Que teñen que compoñer tamén, Claro, que... Y hay que decir que vivís en sitios diferentes, que no es que estáis todos en el mismo barrio y quedáis cuando os da la gana, o sea, juntaros también es complicado. Por eso agradezco mucho el esfuerzo de estar hoy aquí, jolín, que sé que... Y voy a aprovechar, que siempre hablo yo, tenemos público, no sé si hay alguien que quiera preguntaros algo. Chris, ¿Cómo se llama el instrumento de cuerda que tocas? Esta é unha zanfona. Zanfona. Sí, zanfona. ¿Es solo típica de Galicia o es de... No, de toda Europa. En Galicia tamén había unha zanfona tradicional. Recuperouse, bueno, sempre, sobre todo no século XIX, foi eso, de orixe medieval, tocábase moito nese contexto. No século XIX pasou a música popular, cantaba e usaban moito os cegos para igual que o violín, para ir cantar por aí pedir esmola. Incorporouse un pouco ao folk, sobre todo en países como Francia e por aí ten moita tradición, e aquí tamén pues, volveu un pouco coller pulo co folk, a música folk contemporánea. Okay. Y otra pregunta así un poquito aleatoria, pero ¿cómo llegasteis? ¿Es folk solo gallego o folk en general? ¿Os centráis más en la tradición de aquí? A ver, ¿Y cómo llegasteis aquí? sí, a ver, é unha boa pregunta, porque
Decimos que nos inspiramos na música tradicional galega, pero realmente, se ven un tradicionalista aquí, nos colga... Sí, pero como folclore ten moito. Porque, a ver, de folk tradicional, o sea, xa non sería isto, o sea, entón é unha inspiración, collemos cousiñas, tema de rítmico, tema de algún instrumento, un pouco nos podemos máis asemellar ao folclore galego dos últimos 40-50 anos, non sei, aí é máis, digamos que máis aberto, máis ecléctico que o solo tradicional. Entón, non se podría dicir, non, que seamos un grupo moi puramente folk galego, pero non sei se queredes añadir aí Xorxo. É a inspiración máis que o propio estilo. É dicir, pero que se colles un grupo de folk galego contemporáneo, non sei, non quero dicir ningún nome, porque igual algo que che dicen o contrario, pero tampouco é música tradicional, é dicir, a música tradicional, onde vai? O sea, estamos fora do contexto totalmente tamén. Agora o mellor, claro, o único, agora o mellor é poderlo relacionar máis porque é máis tranqui, entre comillas, e tal. Se ves a versión eléctrica que facemos, aí sí que xa entonces nada. O sea, aí sí que é metalada con algúns instrumentos como estos, pero aí sí que non... E logo en temática, sí, bueno, o xa dixo él, non? Na versión eléctrica tampouco perdemos as partes rítmicas ou esas conexións que pode haber co travi, algunhas voces tamén, e cousiñas así. Sempre hai algunha conexión, pero en temática pois tamén moita mitoloxía de aquí, e sí que hai, polo menos dentro do meu punto de vista, sí que hai unha parte consciente de apegarse a eso. Entonces, claro, de non ter solamente un instrumento, digamos que non ten nada que ver co heavy metal, que te fan unha melodía e xa, sabes que eso é moito grupo así, pero intentar que máis alá con unha sola melodía que te aporte algo máis, que te conecte algo máis con esa outra parte tamén. Gracias. Ti. Que máis? Que teño unha moi importante. Para cando próximos? Boísima pregunta. Compromiso. Esa é a pregunta Do millón. que fai tanta xente que eu, a verdade, eu xa digo, pois, de verdade, que presión. Pois, a verdade é como é unha cousa que naide nos exixe nin salvo vos, que nos bacando. Tenemos que exigamos, non? Sí, Por lo menos os fans teñen que exigir algo. Non quedamos Nos pedimos vos paciencia. O fan de Vilés ten que ser moi paciente. Porque... A paciencia pequena. Bueno, a ver, vamos a intentar poñernos a eso. Intentar. Ao final todo depende do tempo, das ganas, non das ganas, porque ganas creo que temos, pero ás veces dependes de outras cousas que non podes controlar. E a idea é poñerse, pero ao final... Xa nos costa reunirnos para ensayar e para facer estas cosas, imagínate para compoñer e para cosas así. Bueno, Si é certo que, bueno, tamén, aquí como estamos así, un petit comité, pois podemos... Puxémonos eu a nivel persoal, digamos que puxen un listón demasiado alto, e agora dome conta que teño que baixar. É dicir, en canto a, sobre todo o tema de documentación para o seguinte disco, estaba me levando unha vida, entón dixen, mira, isto quero que vai quedar para algunha vez, para cando sea vello. Se acabo de reunir toda a documentación porque quero desenvolver, e facer algo máis ao uso sin tanta ralladura. Sin complicarse. Sí. que xa nos que chega Pero tamén bastante se poden normal. facer cousas boas sin complicarse tanto. Sí, a ver, pero non... Ao final, O caso que o único que se rayamos somos nós, despois a xente escoita e non se raya tanto. É música, ao final. Irás andando. A ver se veo. Si non te sabes, colleja. ¿Cómo vais? Sí, vamos a hacer aquí un cambio de... ¿Cómo se hace esto? Para que entre aquí. Ahora estoy en cámara, pero no sé si entra mi micro, ¿no? Yo creo que sí. Vale,
Pues vamos a hacer una pequeña pausa porque vamos a tener que mover a toda esta gente, que se tomen una cerveza. Nuestro patrocinador Pitts nos invita esta noche, así que vamos a brindar juntos. Son 15 minutitos y volvemos con el episodio de Bruno. Me quito esto porque no me escucho fatal, no sé si tal. Así que nada, os dejo aquí con la pausa. En la pausa hay un tema de Milet que vais a poder escuchar en repeat, así que no os vayáis, que volvemos enseguida. Ponemos aquí la pausa, transición.
oyen? Perfecto. Estamos dentro. Estamos dentrísimos, sempre estivemos dentrísimos. Bruno, é moi forte, Verdad? Sí, Hai un ano xa, sí. Vai un ano. Vai un ano. Trouxeches o teu grupo. Enchufe. Enchufe Pero bueno, total, sí. trifásico, ademais. Estamos estrenando sección musical. Que máis? Pois o que veña virá. Ti tes Pero- algo tamén que contarnos para este ano. Sí. Estás Bueno, preparando algo... Oxe, un episodio que hoxe vai ser unha cousa. Sí. Vamos a despois si tal digo, ahora no. Agora non, Pero ahora vale, no. vale. Pues- Deixamos para logo. Pero sí, a ver, coa coña, no final xa levo preparando varios episodios futuros dende hai semanas, que nunca fixera, obviamente, porque dos anteriores, pues bueno, cando puiden, pero desta vez si dixen, veña, vamos a intentar currar un pouco máis, vamos a buscar certas temáticas. Entón, si, hai algo aí preparado, a ver como sae tamén, Bueno, tamén. Claro, pero Oxe, bueno. imos en tranvía. Hoxe imos en tranvía, pero xa que hoxe a tua intro quedou aí atrás, vou a facer eu unha e que nos sirva tanto para isto como para todo o programa, non? Venga, dalle. Bueno, vou ler un pouquiño porque senón sempre a vida non é como as pelis, non? Que todo Claro, se pronuncia perfectamente e todos os diálogos quedan no Pero sitio. isto é o que pasa, o que falábamos fora de cámara. A xente está acostumada a escoitarnos nada máis, agora pues, nos ven, Sí. e despois que eu edito. Sí. Claro. Os episodios en directo, a xente os viviu en directo, Sí. pero a xente que escoitou... Cagadas incluídas, vivir. Claro, o que escoitou todo Claro. editadiño. Claro. Así que agora que están en directo en YouTube, xa non Pues hai... aí vai nada, non sin, hai sin trampa ni escapatoria. cartón. Así que, Que hai, nada. que hai. Pues bueno, pues nada, empezamos entonces. Dalle. A miña idea para hoxe, tanto para os que estades aquí en persoa como para os que nos escoitades dende a casa, dende o coche, dende o mar ou a montaña, era convidarvos a unha viaxe. Unha viaxe da que realmente se sodes partícipes, se algunha vez escoitastes lo que Vigo esconde, e a que sodes máis que benvidos se este é o vosso primerito día. Unha viaxe que tamén xa empezamos antes musicalmente, e que precisamente co que isto que me dicías do que xa estiven preparando, que non estou solo neste podcast, quero dicir, moitas máis cousas se veñen máis alá de min, pois é unha viaxe que parece ser que ten longo percorrido e así esperemos que sexa, non? Levamos un ano dando a volta ao mundo arredor de Vigo, vale? Tirando de localismo para descubrir o que hai fora, porque o que hai fora tamén nos interesa, inda que non sexa tan bo como o de aquí. Levamos un ano tirando de localismo, sí, pero do localismo bo, que é como o colesterol, que tamén ven de dous tipos. Sí, que hai bueno e malo, Bueno, sí. pois o localismo do que falo eu, pois non é un localismo superficial, hortera, xovinista, é un localismo que sabe cal é o seu lugar, e, inda que non sexa a máis mellor do mundo mundial, trata de facer da súa cidade unha que sexa verdadeiramente fermosa para vivir, dende moito antes que calquera eslogan político. Toma ya. Un localismo que sabe que aquí tamén hai cousas feas e malas, pero un localismo que a mínima que pode tampouco dubida en berrar viva Vigo por sempre, me cago en tal. Como dicía Gandalf no Señor dos Anéis, o único que podemos decidir é que facer co tempo que nos foi dado, e con ese tempo Érica decidiu montar todo isto para, consciente ou non, dar a coñecer ese localismo bo. Outros decidímonos a participar delo e vos decidistes escoitarnos. Así que tanto a vos como a Érica, e por suposto tamén a Iván, a Anita e a Jessica, que son a outra parte da tripulación de Save the Sailor, gracias por tomar esa decisión. Ai. Ai, no. Que lloro, jolín. Como tamén decía Gandalf, que decía moitas cousas, unha etapa termina e outra comeza, pero, e isto xa engado eu, o camiño, a viaxe, segue a ser a mesma, inda que esas etapas cambien. Do mesmo xeito que nós para viaxar precisamos dun medio de transporte, inda que sexa das propias pernas, a historia tamén viaxa, transmítese e para elo precisa de ser contada, porque que é contar unha historia se non viaxar. Con isto en mente, nada me parecía máis adecuado para hoxe que contarvos a historia dun dos medios de transporte que máis bonitos e máis evocadores me parecen, que é precisamente, como decías ti, o tranvía. Ese tren urbano que tanto nos chama a atención cando o vemos noutras cidades, existiu aquí durante máis de 50 anos e, polo de sempre, desapareceu. Pero vayamos ao principio, e ahora sí vamos directamente co podcast que estades acostumados. Acabou a intro e agora vamos a ver que sae de aquí.
Que pasou co tranvía? Pois mira, a primeira parada desta liña que temos lévanos ao 9 de agosto de 1914, precisamente a inauguración oficial do tranvía en Vigo. Atrás quedaba unha longa prehistoria, como lle chama Antonio Giraldez Lomba no seu libro de 2005 Recordando los tranvías de Vigo. Quedaban máis de 3 décadas de tentativas, de diversos intentos para que o tranvía saíra adiante nesta cidade, pero é que o máis curioso do tranvía, ou a primeira cosa máis curiosa, é que o tranvía de Vigo naceu na illa de Toralla. Coño. Exactamente. Moito antes de que se construíse nela a Torre de Mordor que hai agora, xa que estamos con referencias tolkienianas, a illa xa era privada, Sí. vale? No ano 1910... Pero tiña o ponte? No, tampouco. Entón? No, pa barca? Pero o tranvía iba en barca? No, vamos, tis coita, que isto parece como cando contas os contos aos nenos que te están aprendendo. E que pasou despois? Bueno, pois se calas te entera. No, non sei. Me acabas de callar? No, era un neno simbólico. Ajá, vale, dale. No, en 1910 un tal Martín Echegaray Olañeta, que o mellor tamén nos sona o nome, que era un indiano destes que se fixeran rico na Argentina, claro, ten unha rúa, non sei o nome, Sí. un destes persoeiros sempre vos traio, que medio coñecemos, medio non. Martín Echegaray. Pois mercou na el en 1910. E un ano despois, Echegaray, como calquera dos que estamos aquí, quixo convidar a varios dos seus amigos a pasar un día na súa illa privada. ¿No? Todos temos unha illa privada e todos convidamos, sobre todo en verán. Pregúntale a Epstein. Por exemplo, todos temos unha illa privada para mellor ou para peor, según que caso collas, para pasar unha tarde de amigos e de sabios que, ¿no? Obviamente, como seguro que estabas a pensar, os amigos de Chegaray eran igual de ricos que él, ou máis ou menos. O mellor non tiñan todos illas privadas, pero seguro que máis cousas que a nós tiñan. Entonces, bueno, eso, sí que tenían un suficiente patrimonio e, bueno, esta vintena de personaxes, máis ou menos, podíamos topar xente desa que tamén coñecemos, pero non coñecemos, e que ao mellor cada vez que vamos a comprar o pan ou a coller o vitrasa ou o que sea, pues damos con eles nas señales que nomean as rúas e cosas así, ¿no? A ver. Había nomes, por exemplo, como Eladio de Lema e Martín, que era daquela o director do Faro de Vigo, pero que era un dos fillos do fundador do Faro de Vigo. O fundador do Faro de Vigo era Ángel de Lema e Marina, pois este era un dos fillos, ¿no? Vale. Había outro dos convidados que era Manuel Quiroga, que era ese violinista PTV, ¿no? Era de Pontevedra, era que chaman PTV, ¿no? Pois e estaba o irmán tamén de Manuel Quiroga, estaba Tomás Mirambel, que tamén nos sonou un pouco, que é un dos fundadores precisamente do Círculo Mercantil do que falamos no podcast anterior, e que ao final todo está conectado. Sí, de verdad que sí. En fin, en definitiva había toda unha retaíla de nomes míticos vigueses como Ricardo Mella, Jaime Solamestre, Ceferino Maestú, José Ramón Arbones, que máis que unha reunión de amigos parecía un coleccionable de vigueses distinguidos. Total. Pero bueno, como os cromos ahora de fútbol, ¿no? Tens a Ricardo Mella, que me falta? Bueno, pues... Naquela época, pues obviamente festa e tal, banquete. E despois de banquete, na sobremesa, discursito. E durante os discursos, nesa sobremesa, enaltecendo o anfitrión e enaltecendo o lugar onde estaban e as bondades do sitio, entre brinde e brinde, había outros destes indianos, que era de Gondomar en este caso, se chamaba Manuel Losada, que fixera fortuna en Uruguai e Argentina tamén, veuse arriba. E, nun claro exemplo de a que non hai huevos, propuxo facer realidade os tranvías en Vigo despois de tanto tempo dando voltas co asunto, non? O sea, un sujétame el cubata en toda regla. Precisamente, el mismo foi o que tamén de alguma maneira dixo ese de sujétame o cubata, porque no momento xa dixo, eu poño 200.000 pesetas da época. Non literalmente sobre a mesa, porque non creo que foran con tanto cambio encima, pero bueno. A lo mejor sí. A lo mellor sí, pues entonces levaría unha saca. Así. Claro. Eso xa parece outra cosa, sí. E non foi o único. Houve outro que se chamaba Concepto López Lorenzo, que dixo, pois eu poño outras 200.000. E pouco a pouco, os outros, algúns porque de verdad creían no asunto, outros
por obriga, non vou a ser o Bueno, único que hombre, quede claro. aquí. Quedas un pouco mal, ¿no? Claro. Si todos mis amigos ricos ponen 200.000, Claro. pues yo pongo otros 200.000. Eso como da lotería, non? Que Sí. ti non queres, a mí me pasa, Ah, nunca quero coller e ao final por presión colles, e ainda non, e Sí. por sorte dos 3 anos que levo sin facelo, non lle tocou nunca a ninguén. Menos mal. Entonces eu Porque safo. si no... Porque si no, haces- claro, pero que a 20 pavos o boleto, Es mucho. cuidado, Joder, pillas aquí. Alá, así que onde catas montas o tranvía tamén, ti tamén. Tamén. O sea, aquí. Pero mira, con 200.000 euros cada uno no arreglamos o sea, el tranvía en Vigo, ¿eh? No, a estas alturas nada. No. Entonces o López Lorenzo igualou esa cantidade, pero, como decía, outros puxeron, pois eu que sei, 50.000, outros 25.000, bla, bla, bla. Ao final, enriba da mesa, figuradamente, había 1.000.000 de pesetas da época, que era a mitad do... Do coste. Sí, eles estimaban que para montar toda a empresa de tranvías e tal, estimaban uns 2 millóns. Pois nunha cena sacaron a mitad. Bueno, pues a la siguiente. Que é máis do que sacamos cando vamos. Quen paga, quen non sei que. Total. Quen invita os chupitos, bla, Hay bla. que buscarse amigos así de generosos, Bruno. Xa, pero non hai moitos con illas privadas agora, No. Sobre todo en Vigo. Así que a ver como facemos, pero bueno. En fin, isto tirou millas para diante e anos despois, ese tal Manuel Losada, no ano 27 me parece que foi, escribiu un libro que se chamaba Vigo e su progreso, un puñado de verdades, que con ese título xa podes imaginar o mellor que foi a... Un par de pullitas sí, fueron. encendeu o ventilador e a quen lle caíra de encima, ¿no? Entonces, claro, sobre todo puña para ir a Echegaray, non chamalle farandulero, entre outras cousas, porque este Manuel Losada volvera a Argentina. Entonces, claro, aquí en Vigo quedara Echegaray como presi da empresa Tranvías, entre outros, e os vigueses e tal, cando a cosa empezou, dabanlle máis crédito a Echegaray ao mellor que a Losada, que non é que o Losada non lle deran crédito, pero como ele estaba máis lonxe, pois non o recibía, non era, Un pouco sabes? de envidios y así, un pouco Sí, de, sobre- claro, ahora lo quieren a él, Claro, a mí no... sobre saben todo que porque yo- foi el o que sacou, non a idea original, porque a idea original No, pero viña fue el que de... dijo, aquí tengo yo Claro, el dinero vamos y a partir de ahora. Foi gracias a él e pues, por Si mis su huevos. impulso no hubiera ocurrido. Exactamente. Pues desde aquí nuestro mérito al difunto. A Manuel Losada, sí, tan difunto. Entonces, nada, a maiores, non é solo esa envexa, digamos, ¿no? Sino que tamén acusaba Echegaray de que esos primeiros beneficios que daba a empresa que os utilizara nunhas viaxes que fixo Echegaray ao longo do mundo supuestamente para aprender como funcionaban o sistema de tranvías noutros países, ¿no? Pero eso es bien. Eso es bien. Es espionaje industrial, ¿no? Sí, o que pasa é que o mellor se non te levan a ti nesa viaxe, pois te jode un poquito. Claro, pero ahí estamos otra vez con la raspilla. que Es supoño que era o que lle fastidiaba. A ver, si vas a escribir un libro y vas a ponerte a hablar mierda de tus colegas, es porque ahí hay raspilla. Pois claro. Claro. Non levou. Non, Habría que non escuchar la convidou. versión del otro. Sí, pode ser, pero Ese ahora, equipo lo sabe. pues ahora mismo de tardes, pero bueno. Pero bueno. Dale. Entonces, nada, despois tamén lle dicía que cando montou as cocheras dos tranvías, que curiosamente as montaron, bueno, curiosamente, no que as montaron nun sitio inadecuado, porque supuestamente para facer a estrada que chegaba ás cocheras coincidía moi ben cunha finca do propio Echegaray. Entonces é como, pues que ao mellor isto está interesado tamén. O sea, non é só que te leves os méritos meus, non é só que te vais de viaxe e non me leves. Inda por riba te abres Pasa por delante de tu casa. Claro, a porta xa queda feita, ¿no? Claro. Entonces, bueno, indo xa coas cocheiras, isto seguro que moitas veces ou non, vistes algunha foto, as cocheiras estaban en no que hoxe se chama Travesas, que é literalmente na Plaza de América, ¿no? Sí, tenemos la calle Tranviarios. Exactamente. Que basicamente onde se abre a Rúa Castelao, hoxe en día, dende Plaza América a Rotonda do Alfageme en Colla, ¿no? Curiosamente, Travesas non se chama Travesas polos tranvías. Que isto é algo que eu mismo tamén tive que buscalo, porque todos pensamos nas travesas das vías, eses paus de madeira que están debaixo das vías e tal. Nunca me había preguntado por qué Traviesas se llama Traviesas, Bruno. Esto me pasa siempre contigo. De repente me planteas dudas que jamás había tenido, pero que de repente tengo la necesidad de descubrir. Non pasa nada. ¿Por qué Si se ti non- llama Traviesas? Si ti non preguntas, eu respondo Venga, igualmente, dale. así que non hai fallo. Pois, curiosamente, ou supuestamente, chamase Travesas, é un nome que ven do século XVI. É dicir, de 1500 e pico, en referencia a unhas leiras travesas ou atravesadas que se cruzaban unhas con outras. E xa está. Pero curiosamente despois te chantan ali as cocheiras do tranvía Queda mejor. e todo o mundo pensa, será por Claro. as travesas por da las vía. traviesas. E a tomar polo saco. Perfecto. Pois no. No. Entonces, Pero- bueno.
O que sí que... Ahora ya no sé con qué quedarme, con la original. Tú sabes que soy muy defensora del original, pero... Cos dúas? Por que desbotar unha? Mira, travesas, xa relacionas. Ao mellor eles pensaron que estamos aquí divagando e ao mellor os que puxeron as cocheras ali e que dixeron, como aquí le chaman travesas, vamos a poñer os tranvías aquí. E estamos aquí en modo, sabes? Tamén tiene Pois, bueno, o que sí que nos queda ali é Tranviarios, a rúa Tranviarios, que é a que dices ti, esa sí que nos queda, que era precisamente, chama así porque era por onde baixaban os empregados da empresa para... E han dejado un pequeño tranvía por aí para que lo veamos. O que pasa é que o tranvía que hai ali non é dos orixinais de Vigo. É un tranvía portugués do norte de Portugal, precioso, está pintado como estaban pintados os de aquí, pero non é original. E non hai originales? Originales en todo caso queda un, hai uns anos quedaba un nun museo en Valencia, que non sei en que museo é. En Valencia? Sí. Pero en Valencia del Mediterráneo? No, en Valencia de aquí. No, de aquí de España, quero dicir. Que outra Valencia? Valença, pensaba en Valença do Miño ou en Valencia... No, Valencia. Claro, non sei se ainda, aí sí que non poden saber nin que museo, nin si sigue estando, eso sí que non sei, pero bueno. Claro, ese tranvía, o que está ahora mismo aí, que igualmente está moi chulo, jová, e está guai, igualmente que este aí, pero que a xente saiba que non é dos orixinais. Está pintado como os orixinais, está nun sitio totalmente relacionado cos tranvías orixinais de Vigo, pero non é dos orixinais, vale? É portugués. De feito, é un tranvía comprado un coleccionista en Zaragoza. Zaragoza hai moito tamén, hai unha asociación de amigos do tranvía, perdón, do ferrocarril, e ali tamén teñen pois algún tranvía, unha cosiña, entonces nada, pois pillaron aí. E precisamente en Zaragoza foi onde construíron eses tranvías orixinarios vigueses naquela época, que, como dixen, levaban as cores da bandeira de Vigo, porque eran brancos e nos marcos da porta e das ventanas tiñan unhas liñas vermellos. Que xa que estamos, vamos a falar un pouco tamén da orixe da bandeira de Vigo, porque como era unha outra dúbida que non tiñas, eu resolvo xa igual. Totalmente. Sin problema. A bandeira de Vigo, algo así moi rápido, procede do mar, directamente. Aparte estamos aquí en Save the Sailor, en Afeitade o mariñeiro, pois é unha bandeira que procede do mundo do mar. En 1845, en España, puxose unha normativa que obligaba a cada embarcación a ir a levar unha bandeira, embarcación española, quero dicir, que levase unha bandeira da cidade ou do pueblo onde estaba matriculada, vale? E o sistema que tiñan de identificación para a época solo tiña 4 cores, que eran precisamente o vermello e o branco, o azul e o amarelo, non? A Vigo asinouselle unha bandeira branca e vermella, que é a que coñecemos hoxe en día, que precisamente ten esa forma de que chamaban ampolleta, que non deixa ser outra cousa que un reloxo de area que levaban nos barcos, que é un instrumento moi importante. Aquí incluso nalgún dos logos vosos da barbería aparece. Está na identidade corporativa. Claro, e na propia bandeira de Vigo, esa forma que están o vermello arriba e abaixo, o branco aos lados, se vos fijades son como 2 triángulos, está facendo a forma dun reloxo de area. A imaxe corporativa do noso podcast tamén exactamente. Inda que mo digas así que non o dis ti, xa o digo eu, bueno, sí. Non che diches conta. Pero bueno, o Celta incluso tivo unha equipación con esas cores tamén, e un dos equipos que deron orixe ao Celta, o Real Vigo Sporting, tiña esas cores na súa equipación. Pero un equipo antes que o Celta? Houbo 2, o Real Fortuna, que é o que pillaron agora o nome para o Celta B, o que era o Celta B, e o Real Vigo Sporting. E 93 foi cando se xuntaron e deron un peo ao Celta. Por eso o centenario o celebramos, o que o celebrase, eu tamén, pero non por fútbol, sino por la excusa, o ano pasado, non? Entiendo, vale. Entón, se ves fotos antiguas, a equipación dese equipo era mitad branca e mitad vermella. Vale. Entonces, volvendo aos tranvías e quedando esta viaje que nos has dado, verdad? Así... Estamos, primera parada, Martínez Chegaray. Exactamente, pues sí. Segunda parada, bandera de Vigo. Tercera parada vamos a... Os tranvías en sí. Vale. Veña, vai. Inauguranse en 1914 e en 1917 xa dispoñan de 23 kilómetros de percorrido. Vale, eran dos tranvías que había en Galicia, que creo que eran 3 ou 4, era o de máis kilometraxe, o que máis tendido tiña posto, vale? Pero claro, ben sexa, porque a xente non estaba acostumada a este medio, porque non sabía como usalo, porque non sabía como comportarse con el, apenas 3 días despois de se inaugurar xa houve os primeiros accidentes, non?
E, bueno, pues... Perdón. No, hai que rir porque estamos para rir. Pero Pero... es que yo te iba a preguntar, porque hay la anécdota de que la primera película era un oye, ahora no me va a salir, un tren, ¿no? Y la Un gente tren, se sí. asustó mucho. Y te iba a Sí. preguntar, ¿hay recogido qué se sintió en la ciudad cuando de repente plantan un tranvía? Home, ¿Dio miedo o eso? Si hay accidentes... No, porque sí sabía que muy bien hai cómo- recollido que a xente estaba emocionadísimo, pero era como, wow, tal, que pasa? Que o que máis recollido está eran as hostias que levaron algúns, Claro. porque os levaron por diante. Pero bueno, e o primeiro accidente non foi unha persona, foi unha mula. Claro, es No. que hay que entender que ese Vigo de 1914 Claro. estaría lleno De cosas. de personas caminando, Sí. de animales de carga, Claro. a lo mejor no había tanto coche. Y no, para nada había tanto Claro. coche, ¿no? Había menos de 50 coches, me parece. Non sei ahora mismo, non quero dicir datas ni nada, pero os coches tamén estaban empezando, digamos, a Sí. moverse. Pero o que sí me fai gracia, claro, a parte do humor é como este, desgracia, máis tempo, Sí. ¿no? Si non nos rimos de alguna desgracia de onte, non mola, pero si hai 100 anos xa deu que unha mula saíra volando 5 metros polo aire, pois home, Pois pobre mula, risas pero hai. sí. Pobre mula que sobreviviu e o dono Sobreviviu? Sí, o mellor son duras de carallo. Pero o mellor o dono tampouco lle fixo gracia, pero nos ahora mismo 100 anos despois pois bastante, ¿no? Desto sí que me fai gracia a min tamén porque a historia, e isto xa a nivel mundial dos tranvías, os primeiros tranvías eran tirados por mulas, precisamente, por cabalos. Ah, espera. Entonces, claro, despois, se o pensas, despois viñeron, eran mulas, despois a vapor, despois a electricidade, ¿no? E agora que me fai gracia é que despois deuse a volta apenas empezaron en Vigo e os que tiraban das mulas, ou que as mulas eran os propios tranvías. Entonces é algo que me parece bastante gracioso, pero bueno, pobre mula. O segundo accidente que hubo, poucos días tamén, foi en Teis, ainda por riba, e aquí a patria chica miña, e non só miña, que hai máis xente aquí de Teis, que foi a un neno, pobre, que non lle pasou nada, pero o vale. pobre era xordo, entonces claro, non escoitou, No, cariño. non escoitou o timbre do tranvía, e pois esas E cousas. pumba. Mira, o que acaba de pasar hoxe co podcast da música en directo Sí. son ensayo e error, ir Ensayo, aprendendo tal, na tal. vida. Sí. Pois os xordos daquela xa aprenderon as malas que un trame iba a decir ahora, perdón, para que os xordos que me escoiten, pero non tampouco. Perdón polo humor negro, exactamente. Dios, vamos a cambiar de tema. Pero bueno, despois houve outros tamén que eran máis funestos, que aí se que morreu xente, vale? No que non nos vamos a meter porque estamos aquí para risas. Entonces, bueno, a todo isto, eu teño aquí unha cousiña, vou deixar unha caixa aquí, Oh, aquí encima, para deixarlle, os da casa mellor non tanto, pero os de aquí van a dir, que carallo é eso? Pois ahora mismo non o ides saber. claro, es que esto también te hago una pausa aquí. Sí. Es algo que cuando grabamos no se ve. Tú directamente hablas de las cosas que traes, pero también hay estas pausas para sacar. Ay, espera, Erika, que me he olvidado que en la mochila tengo no sé Claro. qué. Y Ou para un momento que me mexo. también. E aí menos mal que Erika sabe cortar e montar os programas tal, porque senón quedaría bastante mal. Pero bueno. Entonces, Es que hay gente que se tiene que ir a trabajar, por eso se han sí, ido esa é a excusa. de Mellor é que non bañera. lle está gustando tanto. No. Vale. Chao, Rubén. E nada, avanzando de aquí, imos a 1914. 1914 pasan moitas máis cosas no mundo que chega o tranvía a Vigo. Hacía Por 2 exemplo, años que se hundió el Titanic. por exemplo. Es lo único que sé de esa época. Bueno, e entre outras cousas, e aparte, e 2 anos despois, unha mula comezou a volar antes que Superman. Sí. Supermula, e nese mismo ano instalou a Primeira Guerra Mundial en También, Europa, claro, por perdón. exemplo. Sí, claro. E claro, a propia Guerra Mundial afecta os tranvías de Vigo tamén. Por un lado, porque o que os da empresa de tranvías contaban a nivel usuarios redúcese moitísimo, porque claro, as viaxes en barco, sobre todo, dende o Porto de Vigo, os viaxeiros reduces un montonazo precisamente pola guerra, ¿no? Porque son chamados a filas ou porque se perden certas conexións. Entonces, a nivel económico e das contas que les fixeran do que contaban gañar ou recuperar da inversión, non se cumple, ¿no? Pero despois tamén, na liña que vai a Bayona, porque despois o tranvía nos anos 20 ampliaría ata Bayona, tamén se reduce porque o tranvía a Bayona estrease no 26, si en Vigo no 14, no 26 a liña a Bayona. Moitos dos equipamentos e do material viña de Bélxica, por exemplo,
pois é imposible que chegue aquí, ou é moi caro, ou tarda moitísimo, precisamente porque Bélxica estaba ali, como decía a canción do outro, entre dúas terras, e estaba levando bombas por todos lados, ou estaba máis ou menos metida, entonces, bueno, pois non podía, digamos, facilitar todo ese material, non? Mentres a empresa intentaba solucionar todas estas problemáticas, o tal Manuel Losada do que falamos, farto de toda a vaina xa que levaba restando durante estes anos, abandona en 1917 a empresa, Non me extraña. marcha, e con el marcha outro A ver, personaxe quen se va? que era un marqués, que é un nome que tamén seguramente vos sone a moitos, que era Fernando Quiñones de León, Ostras! que tiña unha casa que xa non que non a temos nos. Pero, ¿no? Que pero está aí, también que pasó el tranvía por ahí. Pola casa del, no. No. Pues era buena, porque era el Xa, que vivía ahí en la montaña. No, pasáballe por un lado da finca, sí, claro, Por un lado, ves, pero bueno, ves. pero seguro que tiña chofer para o chofer. Claro, Era también. desta peña tan rica. Pero voy a decirte, entonces, lo que primero hicieron fueron, los colegas pusieron pasta para que hubiera un tranvía que llevase a la gente del servicio de casa en casa. Pois, por exemplo, pois a mellor era de tapadillo que tiñan aí abaixo. Claro, y a lo mejor se pasaban el alcohol. Vendéronlo de oh no, esto para el pueblo, no sé qué, no sé canto, pero a mitad do tranvía era Fíjate que va todo. de Martín Echegaray, ¿no? De la Claro. casa Martín a la de Quiñones de León, al de Bayona. ¿Quién había en Bayona? Bruno. Un montón de Claro. xente, pero ahora non me fagas preguntas Pero trampa. pero seguro que algún colega que estaba esa Pois cena sí, ahí poniendo pois sí. pasta. Entonces, claro, estes dos marchan e con todas as súas accións queda aquel segundo que puxera pasta tamén naquela reunión de Toralla, que era Concepto López Lorenzo, e queda como socio mayoritario, digamos, ¿no? Como accionista mayoritario. Qué suerte, ¿no? Que curiosamente, o ano seguinte, funestamente tamén confirmaría os perigos dos eucaliptos, porque morreu aplastado por un que estaban talando na súa finca por intentar, porque a árbore iba a caer en riba dunha muller que estaba traballando na finca, e el, heroico perdido, salvou a muller, pero quedou el no sitio e caeulle a árbore encima. Oye, pero es un final muy bonito. Para él no. Para él no. No, pero- Para él así. Pero como Pero- biografía murió salvando a una mujer. Sí, sí, por suposto. ¿No? E avisándonos o resto de que os eucaliptos eran peligrosos, Tamén. pero polo visto non fixemos caso. No, no. E isto xa é máis de 100 anos e seguimos na mesma. Pero bueno. Entonces, nada, outros dos grandes eventos europeos que lle afectaron o tranvía foi a Revolución Rusa, para que despois digan que Vigo non está conectado cos sitios, non? Ostras. Porque resulta que, precisamente pola Revolución Rusa, a cidade de Ucraína de Odessa non puido recibir uns vagóns de tranvía feitos en Bélxica tamén, que iban directamente para aí. Entonces os de Vigo dixeron, pois damos a min. E trouxeron uns vagóns que empezaron a chamar tipo Odessa, porque eran para esa cidade e viñeron para cá. De feito, traían os en cirílico, e traían os vale. mandos en cirílico. Pois supoño que traballarían de memoria os Sí, tranviarios, eso- porque ou eso o curso acelerado. Tú a mí me de, llevas ¿sabes? a Rusia y me dejas un coche y te lo sé conducir. Sí, claro. Me da igual el idioma que venga. Claro, malo será. Malo será. Sí, sí. Pero bueno, ainda que traballa con o comunismo. Bueno, Pero de eso se aprende también. exactamente. Pero bueno, entonces nada, esa cidade non pude recibir porque estaba tamén invadida polos bolcheviques naquela época. Entonces trouxeron eses coches, eses vagóns para aquí, ¿no? Eses vagóns, curiosamente, tamén chamaban Siboney. Sí, bonito. Porque unha xente di que era pola publi dos cafés que levaban encima, non? De publi Siboney, pero que tamén naqueles anos encallaron un transatlántico na ría chamado Siboney, Hostia. ali, porque en vez de que nunha maniobra que eu que non son mariñeiro, pero que me informei un pouco, era como totalmente rara e emborcou nunhas rochas que había na parte norte da ría, cando ningún barco iba por ali, precisamente por eso. Bueno, pues aí botou non sei cantas semanas, tiveron que sacar a xente, obviamente non pasou nada, sacaron a xente, o barco botou aí non sei que, empezaron a ceder, curiosamente, xiras para ir a visitar o barco ali encallado. Bueno, aquí sácase, Pero que... hoxe en día sabemos mellor que nunca, sácase pasta de De calquera calquer sitio. cosa. Pero Claro. é que somos os mesmos. Mira, poden pasar centos e Da centos de igual. anos e o ser humano é feito Sí. da mesma materia. De feito, non me sorprendería que lle puxeran luces tamén Sí, ou LEDs o barco para E ir guía visitar. turístico. Pois seguramente. Pasen e vean. Esta é a por favor. proa, esta é a popa, chao. Claro. O que sea. Claro, que pasa? Aqueles vagóns chamaron Siboney porque eran enormes, medían máis de 13 metros. Entonces, claro, era como o transatlántico este que viaje por aquí, Sí. que dolle Siboney, ¿no? O Odessa ou Siboney. E de feito,
daquela época xa, a min é unha cosa que me chama moita atención, como podemos ver, como sempre vos digo, nas rúas vemos moitas cousas que nos están identificando, pero que hai que saber ler, daquela época, cosas como que hoxe o Vitrasa chega a Chapelas, é dicir, que saindo dos límites de Vigo, xa pasaba cos tranvías, que é algo que realmente herdaron de aí. Entonces, de alguna maneira, estamos facendo o mesmo recorrido que facían os tranvías ata ali, no? Que de feito, nunca chegaron a Redondela, ainda que sí que había idea tamén de que conectaran coa Redondela, o sea, coa propia Redondela en sí, non só Chapela, e que de feito daquela atravesaban 3 concellos, é dicir, saían de Vigo para chegar ao concello de Redondela, en Chapela, pero polo medio pasaban por Teis que pertencía ao concello de Lavadores. Non pertencía a Vigo daquela. Y que siempre me pasa lo mismo cuando me hablas del pasado, que ahora como que todo está muy conectado y está todo pegado y está todo cerca, pero en esa época había la misma distancia en kilómetros, pero a nivel pero non en sensación, tempo. Claro, me non. imagino que era como súper lejos, porque había mucho espacio de campo entre una zona y otra, ¿no? Claro. La propia Traviesas, yo tengo fotos, porque nosotros vivimos allí, yo tengo fotos antiguas donde dices, claro, es que todo esto era campo, no había Sí. nada. Claro, os tempos eran totalmente distintos. O que ti podes tardar hoxe nun coche, mesmo nun Vitrasa, dun punto a outro, daquela era moitísimo máis. E era o mesmo percorrido, pero bueno, un tranvía é máis lento que un Vitrasa, sobre todo se é un nocturno. Eso solo entenderá quen o viva. Sí. E entonces sí, claro, o sea, a sensación era totalmente distinta, ¿no? Canto máis era, por exemplo, a Bayona. Ya. Bayona, que como dixen, empezaron un servicio no ano 26, claro, Bayona conectaban tamén con Gondomar, con a Ramallosa e con Nigrán, que era por Pero- onde pasaba. Ojo ahí, ¿eh? Claro. Que estamos hablando de una red de tranvías donde no te hacía falta coche, porque realmente el tranvía te No. podía llevar a todas partes. No, e sobre todo porque, a ver, e sobre todo nunha época na que o coche non era para nada posible para a maior No, parte la da gente peña. iría en mulas, en Ou caballos, andando, claro, cosas así. Entonces o tranvía realmente, máis alá da chorrada de que pasen pola casa dun, obviamente era un servicio que daba pues que precisamente, valga a redundancia, que daba un servicio moi importante, ¿no? Que tamén realmente que ven antes o servicio, a necesidade, que se crea a necesidade para ese servicio, é dicir, as conexións antes da xente que viña a vender aquí dende fora de Vigo, mellor necesitaban tranvía, ahora viña máis xente porque había o tranvía, as fábricas da xente que vivía, digamos, fora de Vigo viñan a traballar aquí, antes o mellor traballaban pues, na leira ou que sea, non tiñan esa necesidade, e de repente crean o tranvía, non é que teñan esa necesidade, pero tes a posibilidade. Ya. Esa posibilidade despois crea a necesidade de traballar, bueno, o huevo a gallina, ¿no? Sí. Pero bueno. Entonces, claro, a Bayona tardaban hora e media, por exemplo. ¡Wow! Entonces que era como, bueno, colle un libro, colle algo para entretenerte, porque Hora y media. hora e media. Que tamén hoxe en día en coche depende de que punto vayas, tamén podes tardar unha oriña tranquilamente. Pero Depende bueno, del tráfico, claro, sí. sí, no, se vas por medio de Vigo ou si tal, No, depende. si es verano, fode chinchos a tope, tamén. Claro, tamén. O curioso desta liña para Bayona, fodechinchos incluídos, era que o tranvía convertíase nunha especie de tren de mercancías lixeiro. É dicir, aproveitaban, metíanlle varios vagóns de carga, e unha cosa que me pareceu curiosísima é que metían un vagón solo de correos, no que iba literalmente unha oficina postal de correos dentro dese vagón para gestionar a ¡Qué maravilla! flipante. ¡Qué maravilla! De feito, podemos considerar os tranvías os precursores dos buzóns urbanos, porque os tranvías a partir de certa época tiñan un buzón para que a xente non se tivera que mover a oficina de correos, metían a carta e como o tranvía se movía, iba repartindo o correo Me ou iba fascina. tal. Pero es que acabas de demostrarnos que en vez de ir hacia adelante fuimos hacia detrás totalmente. O sea, porque En hemos moitas perdido cosas, sí. ese maravilloso servicio. Tamén che digo unha cousa, non vexo o Vitrasa recibindo paquetes ou No, ou cartas, No. polo que sea, non sei, sobre todo no turno tamén, pero polo que sea. Pero sí, é algo que me parece super inteligente, Sí. super bonito tamén. E, bueno, despois xa que te chanten unha oficina completa de postal, sabes? yo ya metería un vagón barbería, lo sabes, Claro, ¿no? sí, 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 O sea, ya o que un- Correos da servicio al rural, Claro. pues voy yo, mi vagón y le doy servicio al rural. E un vagón after, También. ¿no? También. Un vagón restaurante, antes xa de que haya bar, after, directamente. Claro. E de repente, bueno, Pero porque el bifón Tren lo de hace la carretera. gente en su casa. O sea, Sí, sí, total. realmente lo que hace falta que se mueva es el celular. claro. Pois, de feito, este servicio, polo menos o dos propios buzóns tal, empezou a desaparecer en algunhas cidades
a partir dos anos 40, cando xa empezaron a aparecer estes buzóns urbanos que hoxe en día realmente, con internet e tal, tampouco se mandan mellor, non sei, tantas cartas, pero Bueno, daquela época deixaron de estar esos buzóns nos tranvías precisamente porque empezaron a poñer En las eses ciudades. buzones, sí, nas cidades, non? Curioso. Algo moi interesante. Claro, o curioso desto tamén é que mentres montaban, no que tardaban eses vagóns en enganchar eses vagóns para de camiño a Bayona, eso facíase nunha estación que había na Florida, que xa non existe, vale? Que tiña un minizoo para, bueno, entretenerse a xente. Pero un minizoo, pero con monos, con paxaros e con cosas, O sea, Eso no sé. a ver, arranca, Mi abuela ¿vale? fue bautizada en lo que ahora conocemos como el Marco, cuando Vale. era cárcel. Sí. Y la bautizaron, bueno, una A familia. ver cómo me relacionas esto con minizoo, con monos, dun tranvía. No quiero decir nada, pero a ver cómo acabamos. La persona responsable... A ver, vamos a ver, que lo ordene bien. A mi bisabuela la apresan Sí, para intentar sacar una información, creo recordar, sobre su hermano, cuidado, recién parida. ¿vale? Entonces, está allí mi bisabuela con mi abuela recién nacida y hay otra persona en la cárcel también, que va una madre a visitar a su hijo. Esa mujer se horroriza de ver a esta mujer recién parida y a esa niña y dice, está bautizada. No está, acaban de apresarnos. Llamó a un cura porque no podía ser, no vaya a ser que se muera esta niña aquí en la cárcel y se nos va Joder. al limbo tan terrible. Entonces hizo todo lo posible por tal, le pusieron el nombre de esta señora temporal, de hecho mi abuela es Juana, pero la llaman Josefa, bueno, en un lío tal. Vale. Y esta persona era la que tenía relación con alguien de la Florida de estos monos y tal. Que gestionaba o minizoo. Bueno, no sé, no tengo toda la información, pero sí. Ahora entiendo lo de los monos. Es que en mi casa siempre se hablaba de los monos y de que la señora esta tenía... Pero no sabía Ti de non qué sabías, hablaba. a quen lle está chamando mono? A miña boa? ¿Pero qué monos? ¿Pero quién tenía un mono? Sí, porque era una señora que tenía unos monos. Ahora llegaré a mi casa y le pediría a mi abuela Pues- que me vuelva a contar esta historia. Bueno, pues mira, de nada. O sea, menuda conexión, Vale. ves? Esto sí que non lo sabía eu. Claro. Pero este é o bonito destas cousas. Vale. Descubrir quen tiña monos na Florida. Claro, alguien tenía que tenerlos. Pues vale. Pues non vou facer ninguna coña porque non se me ocorre, vale? Pero vamos a deixarle. Entonces, pues mira, que guai. Ves, estas son as cousas bonitas. Cantos anos levas con esa dúbida sin entender? Nunca lo entendí. No, o sea, Nunca otra entendí dúbida nada que non de la- tiñas. Claro, Vale. se cuenta la historia y yo digo, ajá, Vale. y ya está. Por eso Vale. la cuento tan mal, porque tampoco... Bueno, pois, na Florida había un minizoo que tiña monos relacionados con unha muller que estaba relacionada coa túa boa, que cos que se entretiñan mentres montaban os vagóns de camiño a Pero se hizo Bayona. a propósito por el tranvía. Sí, no, era parte, o sea, a estación estaba montada con un minizoo por parte da propia empresa de tranvías. Esto es como lo de la cerveza Con- que me con un contaste, jardín y que tal. tenían cosas... O sea, eran una Ah, época sí, en claro. la que construir no valía con construir lo que tú querías construir, tenías que ponerle cosas. Un extra, é dicir, Sí. de feito a empresa tranviaria tiña unha especie de casa de baños en Samil, Ah, también. que se chamaba Pabellón Ourense, daquela, non sei agora o ano exacto, que era un pouco tamén para motivar a xente que fose a Samil, que collera o tranvía para ir a Samil. Entonces, eses extras ao final tamén é un pouco, non sei, a motivación. E de feito, polo que teño entendido, moita xente que coñeceuse minizoo ainda o lembra con moito cariño, porque, tiña jardines e tal, Hombre, entonces claro. os nenos iban ali a xogar e pues miraban unha mona, non sei que, pues Luego se lo oi. llevaron a la Madroa, dime tú. Home, non sei se a mona que había en Florida era a mesma. Polo menos o mono que eu lembro de pequeno, que sempre estaba embarellado, creo que non. Non sei cal é a media de idade dos monos, pero me flipa porque en Vigo podemos, ahora que vexo isto, organizar as generacións en base a monos. O sea, os de X idade coñeceron un mono na Florida, os da nosa generación coñecemos ao mono da Madroa, que non só te sacaba os dedos pola... En fin, quen vivira eso sabe a que me refiro. Madre de Dios. O tranvía tamén chegaba a Porriño. Vale. A Porriño, a idea chegou a Porriño a través de Cabral, porque a idea era unificar tamén o tranvía dende Vigo a Mondariz, o balneario Mondariz. Wow. O sea, que era Esa sería outro... la ruta Claro, fina. sí, por supuesto. Era outro trecho Otro bastante colega que grande. estaba allí poniendo pasta, te digo yo. Pois vamos a ver, aparte o sea, un dos principais
que motivaron ou que promoveron o rollo de levar o tranvía a Mondariz era precisamente outro destes nomes que coñecemos, Peinador, porque era o dono do balneario de Mondariz. Entonces, obviamente, había uns intereses... Esa conexión non la Claro, conocía, pues vamos aí. Deixar dito, ademais, que a Samil o tranvía, fíjate, despois de empezar en 1914, ata Samil non chegou en 1945. Pero porque antes no había interés por ir a la playa. Porque Samil non era nada. No, esto es solo Claro, sí, hasta sí, que sí. no llega Coco Chanel, la gente no quería ir a la playa. A de Coco Chanel non sei. Claro. Pero Samil, por exemplo, era un rollo no que Eso de ir non a se la achegaba playa, para aí nada. Pois, ¿pa qué? entonces para que vexas... Era para despejar. Claro. Non pasou nada, foi un tranvía que está pasando ahora. Lo de la playa era para los pescadores y para trabajar. Claro, sí, no había interés. Ir a la playa de ocio, hasta que no Claro. llegó Coco Chanel presumiendo del moreno. Pois mira. Pero antes de ir a Porriño e de falar de Peinado e non sei que, imos falar de algúns problemiñas de diversa índole que tamén afectaban o tranvía, que era, por suposto, o primeiro e principal eran as costas da nosa cidade, vale? De feito, os tranvías usaban un sistema que era moi curioso, que era botar area por un tubiño ou por unha tubería de dentro, o condutor, que deixaba caer, ese tubiño iba por riba da roda e deixaba caer a area no raíl para que a roda tivera máis fricción e pudera agarrarse cando chovía, que non resbalara e que non caera o tranvía para baixo. Entón era moi curioso, levaba unha caixa con area, entón pouco a pouco, de feito... Como microfrenos. Sí, no, pois cando está, imagínate que se te queda o coche en lama, está lamizado que sei, necesitas, pois está mollado, no. Pois claro, un ferro mollado, nunhas costas moi en pendiente, con tranvías ao mellor moi pesados, cargados de xente, pois non, ao mellor a potencia non lle daba, entonces a área axudaba a que as rodas agarraran e non esvarara e fora todo po carallo. De feito, polo que teño entendido, moitos nenos xogaban ese que lle deixaran tirar a area e todo o rollo. Eran outros tempos, ¿no? Pero me parece un sistema moi curioso, ¿no? Claro, esas pendentes e eses sistemas de agarre non sempre funcionaban. E cando non funcionaban, pois aquí sí que podían pasar tragedias, ¿no? Por exemplo, o pa diante moi forte. O pa diante moi forte. En 1933, precisamente en Urzaiz, houve deses Siboney, deses Odesa, deses vagóns enormes. Pasa, non hai problema, que marcha outro. Dille chao. Adiós. E lembra botar area, que o se choveu. Entonces, en 1933, un deses vagóns dos máis grandes que había quedou sin electricidade, quedou parado en Urzaiz, vale? Pero iba cargadísimo, de feito, contas que había máis de 100 personas dentro, por fora, colgados por todos lados, ata o punto que o cobrador non podía nin cobrar, porque estaba ali como apretado e, mira, non, ou me va despasando as pelas ou nin de coña. Entonces, claro, como levaban moitos obreiros para as fábricas, comeron a cabeza o tranviario e dicir, deixo caer, que malo será que costa abaixo, non vaya solo. E que vamos chegar tarde, joder, a casa. E joder, si foi. Porque física los obreros no habían estudiado. Pois pode ser que non. Sabes que pasa? Que todo Dios contaba que os frenos funcionasen e non funcionaron. Entonces, cando chegou no cruce con Lepanto, descarrilou o tranvía, levou por diante un poste, un cacho dun edificio, e morreron 3 personas. Da papel e de Antena 3, sí, de sábado. E máis de 50 feridos. De feito, hai fotos. Hai unha foto que a mí me parece isto, e aquí sí que non sei se pasou o tempo suficiente, tampouco é que pretenda facer o broma, pero lémbrame a cando o accidente do Albi en Santiago, cando sacaban as fotos do maquinista e tal, ahora non me vou meter se tiña máis ou menos culpa. Hai unha foto do pobre condutor do tranvía da época, que sabe pobreño así, mirando solo para diante, como dicindo, e eu pensaba, non terá bastante merda co que lle como para ainda por riba lle poñan cara na prensa, e despois poida ir por aí, sabes? Pero bueno, eran outros tempos e, en fin. Entonces, bueno, pero nada. Seguimos igual. Sí, no, por eso, o sea... A ese pobre hombre se le seguirá poniendo la cara en shock. Pero dando nome, con apelidos e todo o rollo, bueno, funcionamos así, ¿no? Entonces, bueno, o de feito de ir colgados por fora, obviamente, pues é un perigo, moita xente, no. Pensé que a lo mejor eso, tú sabes que siempre hay como un accidente que marca la pauta para la próxima norma de seguridad, ¿no? O sea, aquí nos colgamos todos, porque los coches, yo no sé tú, porque tú eres más joven que yo, pero nosotros hemos viajado todos los primos detrás del maletero,
hemos viajado sin cinturones de Sí, seguridad, durmiendo na parte de atrás y ahora de sin repente a cinto. los niños tienen que ponérseles en unas sillas que necesitan manual de instrucciones que convalidan Sí. con primero de carrera. E unha armadura medieval, se posible. Sí. Pero bueno, que é ¿Verdad? normal, quero dicir que Por facemos eso digo, a o lo chiste, mejor pero este sí, accidente esto cambia. sirvió para decir, oye, no, que eso Que de va, ponerse que va, por que va. fuera, no. Para nada, de feito, o de ir colgados por fora do tranvía era moi típico, sobre todo nas lanzaderas que viñan dos concertos de Castrelos ou do fútbol dende Balaídos. Pero había conciertos en Castrelos ya. Ahora non sei se, creo que o auditorio dos anos 50, entonces, cando facían concis e tal, tamén, como a hoxe en día, poñan lanzaderas especiales, servicios especiales para eses eventos, e se se petaban, ou sobre todo no fútbol máis, se se petaban, pois a xente, pois eu aquí non me quedo, cólgome polas ventanas, cólgome dos topes do tranvía, que son os enganches cos outros tal, de feito, os tranvías danlle moito sentido a esa expresión de ir hasta los topes. Se o pensamos, era literal, non era unha frase, é que é literal. Outra destas non dúbidas que teñas, pois de nada. Totalmente, gracias. Entonces, nada, claro, obviamente producíanse caídas, aí sí que había mortes, amputacións, porque o mellor era moi típico tamén baixar en marcha, non? O sea, pero non todo o mundo tiña a técnica pillada e o mellor pasaba Te quedaba el pie por ahí y el tranvía te lo cortaba. e te quedaba literalmente o pé por aí, ou subía outro, caías contra él, bueno, esas cosas pasaban, non? Pero bueno, Eran outros tiempos. eran outros tempos. Entonces, bueno, había moitas máis problemáticas, por exemplo, durante a época da Guerra Civil e sobre todo a posguerra tamén, había paróns horarios porque o suministro eléctrico non chegaba. Entón, os tranvías non podían tirar co pouco que había, estaba igual que estaba a comida moi controlada, pois as energías tamén, non? Claro. E igual que a Primeira Guerra Mundial, a Revolución Rusa e a Guerra Civil, tamén a Segunda Guerra Mundial lle afectou o noso servicio de tranvías. Neste caso influíu dunha maneira que me parece bestial, porque foi a través dun submarino alemán, dun submarino nazi. Espérate, porque ahora me vas a hacer la relación entre un submarino nazi y el tranvía de Vigo. Exactamente. A ver. Resulta que o motor dun destes U-boats dos nazis acabou dando energía aos tranvías dende a central de Coruxo. É dicir, a historia, a resumidas contas, Desmontaron el submarino y lo desmontaron llevaron a la central. desmontaron o motor do submarino, que Vale. estaba atracado na Laxe, no Porto da Laxe, Sí. e a empresa de tranvías, que non era tonta, dixo, dame aquí que isto, a pieza viene de Alemania. Entonces aproveitaron e non viña a peza, viña un motor inteiro. Pois Me tráeno para cá, encanta. poñémolo en Coruxo e que lle vaya motor diésel que vaya dando Pero energía esta o tal. historia sería aún más guay si me dices que 4 hombres enmascarados fueron hasta el submarino y le robaron el motor. No, para nada. Oh. A historia, pero a historia tamén é igual de épica. Está guai. O submarino estaba a unhas millas das CIES e foi atacado por un avión inglés. Ah. Pero o avión inglés, non sei se agora non lembro exactamente, non conseguiu destruir, pero o submarino non puido sumerxirse outra vez, mergullarse outra vez. Entonces pasaban por ali dos pesqueiros de Bouzas, que estaban en Bouzas, e arrastraron ata Bouzas para salvar os iba a decir submarinistas, a tripulación do submarino, non? Entonces, claro, naquela época, España, dependendo en que ano vexas, pasou de neutral a non beligerante, que era non beligerante e neutral non é exactamente o mismo. Non beligerante, eu estou na guerra pero non combato, vale? De tapadillo, eso é. Entonces, dependendo do momento, neste caso estamos falando do ano 43 por aí, un país neutral non podía ter, en principio, creo que era por máis de 24 horas, unha nave, un navío dunha das potencias en conflicto, non podía darlle a cubillo ali, non? Exactamente. Entonces, o que fixeron foi retirar, o sea, mandar a tripulación para outro lado, e quedar o submarino ali porque cando viron que necesitaban moitísima reparación e que iba a tardar moito máis de 24 horas en tal. Entón, o que fixeron foi, antes de que fuxiran o que sea, mantiveron presos e o de presos unhas comillas moi grandes a tripulación do submarino nazi e o motor acabou para os tranvías. E permitidme que non me mergulle máis nesta historia por cosas que poden vir o mellor neste ano maravilloso que nos queda por diante, entonces non nos vamos meter en máis cosas de nazis por ahora. Por ahora. Vale? Vale. Ay, Joni, ¿por qué no lo cuentas? Bueno, porque hai que mantener hai el que misterio. enganchar, Bueno, claro, hai que vale, enganchar. Pues venga, va, sigue con los tranvías. Claro. Entonces, nada, en anos posteriores, a evolución da compañía de tranvías, pero sobre todo do transporte da cidade,
pasou por unha especie de reformulación ou de plan de renovación, non? A idea era eliminar os tranvías da zona centro e sustituílos por trolebuses, que son estes autobuses que tamén levan con cable, con catenarias por arriba, etc. Que pasa? Eliminas as vías, vale? Pero son porque aquí tamén... ya entendemos que hai máis coches. Aquí empezaba, nesta época, xa empezaba a haber moita mobilidade de coches, o tráfico empezaba a ser xa demasiado intenso, os tranvías xa te obligaban sí ou sí a ter unha parte das rúas acotada para eles, e na que podías pasar por riba dos raíles, pero sí que empezaban a molestarse. Entón, a idea era deixar os tranvías para os exteriores da cidade e na zona centro reforzar o servicio con trolebuses e con autobuses tamén, non? Que pasa? Que bueno, que eso non foi moi alá porque o Concello non estaba moi pola labor naquela época, non? Que raro. Claro, os buses eran máis caros, pero tamén melloraban horarios, a organización, a cantidad de viaxeiros e, en xeral, como dicimos, a infraestructura, non? De feito, a compañía chegou a mercar autobuses a Londres, destes de 2 pisos, e os trouxeron para aquí, pero nunca chegaron a entrar en circulación. Tiñamos nas cocheras, era unha foto dos buses, e podemos imaginar ahora o Vigo medio inglés cos autobuses que non sei se lle deixarían a parte de arriba, pero oi, estaban aquí para usarse, non? E tamén hai que dicir que a empresa de tranvías de Vigo foi a pioneira do Vigo vertical, que tanto falamos agora. Fíjate. Porque tiveron a idea de construir un funicular para unir o Porto co Monte do Castro. Entón, hoxe en día, o mellor, se eso chegara a triunfar, podíamos estar subindo polo aire, dende o Porto do Castro, non? Como el que hai en Barcelona. Non o sei, pero sí. En Barcelona hai un funicular para Montjuïc e el Puerto, claro. Pois esa era a idea. Os primeiros tramos, de feito, parece ser que iban por túneles, como se fose un monorail, bueno. E despois, dende onde está o Concello ahora, iría xa por tendido eléctrico ata o monte. Pois sí. Ao final, eso sí que saiu incluso a concurso para as empresas para que fixeran a construción, quedou en nada eso. Pero bueno, aquí xa empeza un pouco tamén a decadencia dos tranvías, vale? Pasamos dos anos 40 e xa no 64 chega a alcaldía outro destes personaxes que teña unha rúa que moita xente o considera unha personaxe importante, e non digo que non sexa importante, pero a min ten unha parte máis escura que luminosa, que é Rafael Portanet. Vale, que de feito ten a rúa que leva o seu nome, conecta directamente con un dos seus grandes logros, que é Citroën, vale, a rúa Portanet e a avenida Citroën. Aí están mis suegros, un saludo para mis suegros. Pois un saludo por sobre de Eric. Entonces, bueno, Portanet, que durante a Guerra Civil fora o xefe de falanxe local, vale, entonces xa sabemos de que palo iba, viña dunha familia de conserveiros, da que se rumoreaba que cando foi o golpe de Estado en Vigo, do seu peto pagaranlle un salario os oficiales, os militares das guarnicións que había pola zona, en agradecemento ou en premio, ¿no? por dar o golpe de Estado, ¿no? Entonces, bueno, xa sabemos un pouco como vai a cousa. Portanet nunca se chegou a entender coa empresa de tranvías. De feito, ela abogaba por eliminar de golpe e porrazo o servicio e sustituílo por autobuses. Aquí nos vamos chegando xa a Vitrasa, vale? Que é aquí onde nace Vitrasa, precisamente. Que pasa? Que isto era unha idea, como vos dixen, que xa tiña a compañía de tranvías, pero que quería facelo pouquiño a pouco, porque non podías eliminar a infraestructura que había e todo, era unha loucura facelo así, ¿no? Pero bueno. Pero, y tenemos vamos a decir, testimonios de qué opinaba la gente en ese momento, si quería o no quería el tranvía. Nese momento, ¿era querido por la gente o era en plan, no, que lo quiten ya? Que neste caso, o autobús era un símbolo de modernidade. Entonces a xente tiraba máis por autobuses, pois había moitas queixas de que o mellor o servicio, depende da época tamén, e iso que a empresa fixo todo o posible por cubrir horarios, cumprir con todas estas problemáticas que tiñan de retrasos ou de falta de coches ou que sea, pero a xente sí que había un pouco ya fartura, porque pues chegaban tarde o chollo, non había sitio. Los tranvías al final atropellaban gente, te cortaban piernas. Claro, cosa que un Mitrasa nunca faría eso. No, por favor. Entonces, bueno, claro, dentro do Concello, sabes que pasa tamén? Que o Concello influiu moi malamente na idea da xente, porque o Concello puxo moitísimas trabas aos tranvías para que solucionarse esos problemas. De feito, houve unha campaña orquestada dentro do Concello contra os tranvías,
como por exemplo non deixarlles arranxar os que se averiaban na rúa ou poñer un municipal na porta das cocheiras para evitar que saíran os tranvías en horario e todo, o sea, cosas... Pero aí había Aí había, que é o que vamos a ver o que había. Ai, Dios mío, a ver. Entonces, Con lo claro, que me gusta a mí un cotilleo, jolín. claro, ves, yo tamén traio por aquí. Cotilleos históricos. Tu sección podría llamarse Cotilleos históricos. Sí, o corazón, no sé, saber como eran Corazón prehistórico. o programa, o podcast da Ana Rosa. Entonces, claro, facían cosas moi feas, entre outras moitas, ¿no? Entonces, claro, se os tranvías fallaban e a vitraxa non, a xente quería máis a vitraxa, que era que lle solucionaba a película. De feito, o Concello chega a expropiar antes de tempo, cortando totalmente calquera acordo legal que había coa empresa, as cocheiras, o territorio, os terreos das cocheiras do tranvía. E de feito acaban... Sí, obligáronlles a sair dali e a derrubalo todo. De feito, anos despois, o Concello sería condenado a pagarlle 85 millóns de pesetas á empresa de tranvías como indemnización. O sea, que isto xa nos dá unha idea e tamén un pouco de pensar de que estaba pasando aquí, porque o Concello tiña aí tan, había intereses supremos. Claro. Finalmente, ao final, nos anos 70 sí que se demostraría que houve delitos de corrupción, de cohecho e tal. Tamén, entre políticos corrupción, non me lo creo. Claro. Aparte, políticos falangistas. Que va? No, ellos eran católicos, eran buena sí, gente. Hombre. Apostólicos y romanos, claro, ¿no? No construyeron el círculo sí, obrero, pues por eran ejemplo. buena gente. Entonces, qué mala prensa tenían. Pues sí, entonces claro, ao final nos anos 70 eso, confirmouse que había corrupción a ese nivel e que o propio Portanet, inda que non sei se realmente lle afectou ou non, sí que se supoñía que tamén teña intereses no medio. De feito, que casualidade que o director de Vitrasa, dese Vitrasa primixenio, era un tal Gonzalo Álvarez Arrojo, que era o presi do sindicato daquela época único, vale, de transportes e comunicacións. Vaya. Entonces, polo que sea este home, pois conseguiu Pero mira, si a día de hoy no sabemos quién era M. Rajoy. Exactamente. En la época que vamos a saber quen era Portanet. Pois xa está. Claro, exacto, pois aí estamos. Pois, como sempre, como te digo, dun tempo para aquí, todo está inventado xa. Sí. Todo, absolutamente. Entonces, bueno, de todas formas non foi só o Concello, é dicir, a Xunta da época tamén tirou millas por aí, porque realmente a estrada de costa pola que hoxe vamos a Bayona eran os terreos do tranvía e o camiño original polo que iba o tranvía. Porque, espera. ¿Me estás diciendo entonces que los cachitos por donde pasaban el tranvía eran propiedad del tranvía? Os terreos, por que pasaba o tranvía, foron comprados as leiras, foron compradas os donos, un por un, pola empresa de tranvías. Non foi unha expropiación que digas ti que despois que fixe un órgano municipal ou regional, o que sea, e despois yo ceden a empresa de tranvías, non. Pagaron, no. Terreno hasta llegar a Bayona. O cubate era grande, o cubate era enorme. E foron pagando, pero que despois a Xunta, cando a empresa xa, pois obviamente por todas as trabas e problemas que lle estaban dando, tivo que parar o servicio porque non lle daba, a Xunta empezou a construir esta carretera que temos hoxe en día, pero sin pagarlle no? Porque alegaban, claro, que pasa? Claro. As accións estaban moi separadas. Despois de tanto tempo, morreran moitos os que tiveran as accións primeiras, quedaron en herdanza para que se fillos, netos e non sei que, outros tal, ao final despois organizar todo eso era unha aliada. Pois bueno, o que estivera naquela época aproveitaron e tiraron millas. Entonces, de feito, o sea, é unha loucura porque nos anos 90, cando saiu, digamos, a indemnización que tivo que pagar a Xunta, a empresa de tranvías estimábase en 4.000 millóns de pesetas. 4.000 millóns de pesetas que non pagou a Xunta, que o pagamos nós. Sí. Xa daquela. Entonces, realmente, para que vos fagades unha idea de todos os chanchullos que hai, vale? Locurote absoluto. Entonces vamos a quedar coa parte guai que cada vez que vamos a Bayona, pasando por Nigrán, por Ramallosa e tal, estamos indo realmente polo camiño originario do tranvía. Agora, claro, está cambiadísimo, porque ti se ves fotos antigas, ves solo un montón de pedras e solo o raíl do tranvía e non estes varios carriles que hai con edificios e casas aos lados e tal. O sea, que casi iba como entre árboles. No, casi non, é que iba entre árboles. Era, a verdade que é algo bastante bucólico. É como o Febe este que hai en
para ir a Viveiro dende Ferrol e tal, que tamén ten unhas partes, é un mini tren, non sei se a xente coñece, pero hai unhas partes que pasan por medio do monte e literalmente as árbores están enriba do tren e non podes baixar ni nada, é unha cosa super bucólica, super bonita. Pois eso tamén houve aquí, pero chao. Entonces, bueno, claro, a idea era que para demoler as cocheiras, por exemplo, se cambiaron, entonces cambiáronse a unhas novas que empezaron a construir na Florida precisamente, na zona da Bouza, mentres demolían as de Travesas, pero nunca se acabaron as novas porque xa isto estaba finiquitado. Claro. Estaba todo ya acordado, Claro, que se iba a entonces, desaparecer. os tranvías, que moita xente de certa idade lembrará, acabaron apodrecendo nesas cocheiras, nesas zonas por onde estaba, onde está o conservatorio e o Conservatorio da Miñoca, Sí. e esa zona, pois era toda esa zona de por aí. Entón hai moitas fotos dos tranvías tirados como se fora un cementerio de elefantes Sí. e apodrecendo sin que todo pena. ferros, todo tal, ¿no? A verdad que era salvouse ese un que che dixen de Valencia, que habría que ver se existe aínda ou non, pero bueno. Entonces unha mierda. Ya. Vamos a decir, Y ¿no? así Vigo se quedó sin tranvía. Por exemplo. Porque había que meter autobuses, que eran la modernidad. Claro. Que isto despois é moi curioso, porque se o pensas, daquela modernidade era eliminar vehículos eléctricos para vehículos de gasolina e agora estamos totalmente no contrario. Sí. Eliminar os de gasolina cos eléctricos, Qué ¿no? bien nos vendría que hubieran conservado por lo menos los raíles. Claro. De feito, houve moitas tentativas de de recuperar o tranvía, o que pasa que, bueno, políticos polo medio, etcétera, moita pasta, moito non sei que, e por ahora nadita, ¿no? Pero bueno, ahora sí, vamos dar uns apuntes ahora, eso que quedou pendiente de Peinador, vale? Sí. Desta liña de Vigo, no olvida, Mondariz, Mondariz-Vigo. E esta liña foi inaugurada no ano 20, vale? Tamén logo de moitas décadas de moitos intentos que non funcionaron, ¿no? Foi, como vos dixen, promovida principalmente por ese nome tan coñecido que era Enrique Peinador Vela, vale? Que era o propietario naquela época do balneario de Mondariz e a súa intención obviamente era unir Vigo, que era, digamos, o núcleo máis grande que había, máis cercano a Mondariz, porque moitos dos clientes que viñan para Mondariz viñan en barco, etcétera, ¿no? De feito, estivo ata Rockefeller, o millonario este yankee, estivo en Mondariz. El del árbol de solo en casa de Navidad. Supoño, sí. Rockefeller Center. Sí, supoño que sí, ven todo por aí. Creo que non era o de José Luis Moreno, ese sí que non. No, ese Non, non. que era o Corvo este, que tal. O mellor é medio Corvo tamén, o outros, pero bueno. Non tiña José Luis Moreno metendo a man por detrás. Entonces, bueno, entonces nada, logo de moitas obras inconclusas, porque empezaron incluso a facer un túnel que nunca se acabou e todo o rollo, ao final o único tramo que se estrenou e que chegou a funcionar foi o de Vigo a Porreño, por Cabral. Vale. Nunca chegou a Mondariz, jamás. E, de feito, Peinador morre en 1917, Sí. non coñece ese tranvía, obviamente, porque se inaugurou 3 anos despois, e a estación que había en Porriño leva o seu nome, Peinador, que foi despois onde se fixo o aeroporto. Pero, outra vez, deixaime que deixe a historia do aeroporto para outro episodio e non vamos a entrar aquí, vale? Entonces queda aí O sea, que eso nos queda pendiente. pendiente aeropuerto. Queda un montón de cosas. Espera, que Anota, hago anota. check, aeropuerto. Anota. Entonces, finalmente, os tranvías de Porriño acabarían sendo absorbidos ou adquiridos pola compañía viguesa de tranvías en 1960 e ambas acabarían desaparecendo entre esos 67 e 68, ¿no? Deixando máis de 40 millóns de personas transportadas ao longo de toda a súa existencia, ¿no? Ojo, cuidado, Que se di pronto, Sí, sí. Hai uns anos toda a población de España, o sea que... E nada, aquí sí que vos traio unha curiosidade porque despois a empresa, como morreu o Peinador pai, levou na Peinador fillo, no? E o que teño aquí, por exemplo, que subiremos foto, son unhas accións da empresa da compañía de tranvías a Mondariz, vale? Hola. Están datadas do ano 15, vale? E aquí, por exemplo, tendes a asignatura precisamente do fillo de Peinador, vale? Despois subiremos unha fotiño por aí con calma e despois... Esas son as accións. Sí, teñen como estas anuncios de viaxes Lidia que hai nas farolas para ser, pois quitas o número e chamas o que sea. Sí, despois, non sei se se pilla. No, pero bueno, despois subimos, non pasa nada. Claro, as accións daquela, pois xa ves, a calidad, o sea,
Parecen sellos de correos. Sí, e os debuxos e todo, pois é unha cosa preciosa, moi da época, obviamente, moi currado a nivel estético, é moi bonito de ver. E eso, están firmadas polo secretario, Capital por social, tal... 2 millones de pesetas efectivas. Efectivas. No vaya a ser que sean pesetas que están Sobre a dormir. mesa, constante e sonante, por constante e sonante. Entón, nada, despois o vemos con calma, pero que sabeades que isto de feito pode... Que guai. É bastante doado de conseguir alguna destas, Aí queda apoiado. E agora sí que vamos enfocando xa o caro final, que xa non sei canto levaremos, seguro que levamos un montonazo. ¿Alguien nos puede decir? 1:15. Bueno, nin tan mal. Pensaba que iba a ser, Sí, pero bueno. yo también pensaba, digo, Bruno. Entonces, ¿cuánto nada, tiempo? ¿Cómo controlarte el tiempo? Nada, hoxe mando eu. Entonces, nada, curiosidades. A dotación dos tranvías era un conductor e un cobrador, vale? O cobrador iba na parte de atrás. Un campanillazo dun pasaxeiro significaba baixar, 2 significaban avanzar. Moitos... Espera. Hai Hai códigos, hai uns códigos, claro. Espera, pero yo me quiero enterar. A ver, o botón que temos en Vitrasa tiña algo antes, Era non? una campanilla. Un Entonces, cordel. hacías un clic, Cordel, tirabas do cordel. era para. Unha significaba parar. Y el clic. Dúas veces era que o daba o cobrador, era o que avisaba que para lo daba el avanzar. cobrador, O cobrador vale. daba eses dous para avanzar, En non? plan, ya está, ya se ha subido Claro, todo el mundo. xa está, arranca. listo. Vale. E moitos seguidos eran problemas de calquer tipo, o sea, para, o que sea, era un montón, ¿no? Entonces, claro, aquí hai movida, para. Entonces, bueno, despois en relación cos tranvías estaba ese quiosco do que tes unha publicación en lo que viscondo no Insta do Paseo de Alfonso. Ese que está aí na dereita de Alfonso. Antes estaba xusto no centro da rúa, no? Despois moveron no 88, foi cando moveron para ese lado, no? E bueno, os tranvías pasaban polo lado, ali supoño que podías comprar os billetes, se non me equivoco, e prensa, Hasta claro. donde yo sé, hubo floristería, Pode ser. puesto de la 11, kiosco. Claro, sí, claro. É que ao final neses sitios están... Jová, se tes un servicio de transporte pasando por lado, sírvete para moitísimas cousas. E neste caso, pois, oi, a 11, floristería, moita xente iría para moitos sitios, no? Para Pereiró, por exemplo, que tal, de feito, faime moita gracia que o autor que citei antes, que ten este libro sobre os tranvías, Giraldez Lomba, fala dunha liña necropolitana, porque era a que iba a Pereiró, ao cemiterio de Pereiró, vale? Claro, que deixaba os vagóns perfumados con eses, non que levar os mortos, pero levaba a xente que iba a visitar os mortos, ¿no? Claro, entón levaba crisantemos. as flores, Claro. mirabas as pintas da xente, pois Claro. non era un calquera, iba todo moi, ¿no? Sí, Pois sí. de loito, entonces. Antes la gente se ponía guapa para todo. lo que era Para todo, para importante. sair, ¿no? Para pillar o pan e pasear. Sí. Ahora vais en pijama. Hasta para ir en avión. La gente cuando Cando viajaba había en avión, avión sí, claro, sí. se vestía como de super gala porque iban a hacer algo como súper importante. Y ahora Claro. nosotros vamos en chándal. Sí, sí, en chanclas. Outro día fun eu a comprar ao supermercado e pasaron 2 en chanclas de zapatilla de andar por casa. bueno, E pijama. Yo bajo en pijama. Pero a comprar. Sí, sí. Bueno, entonces non digo nada. Entonces non Yo me digo escondo. nada. Vale. Además ahora hay ropa que parece que es pijama o hay ropa a la vez, entonces pues da igual, Vale. disimulo, ya nadie se fija. Pois vou sair Cuando era pequeña, deste jardín entón. E a nivel horarios, por exemplo, pois tamén tiñan, pois empezaban a ás 6 da mañá, acababan ás 11 da noite, tiñan o nocturno, que entendo eu que non conducían como hoxe en día os Vitrasas, que eu sempre dixen que debían contratar a condutores de rally para os nocturnos. Tamén pode ser que eu fora perdido pola noite de alcohol. También. Entonces o mellor Todo me influye. parecía máis exagerado, pero bueno. No, pero le dan. Le dan caña, hombre, a ver. E bueno, eso, problemas de velocidades tamén, retrasos, esa frase que tamén coñecemos dos Vitrasas de ven outro detrás. Bueno, pois daquela época tamén, porque non cabía máis xente. E despois unha cosa me parece moi icónica de Vigo, que eran as carrexonas, que eu non sei se sabedes o que son, ou o que foron, porque hoxe en día eu creo que non, eu de pequeno ainda lembro ver algunha, eu non sei se hoxe en día así. As carrexonas eran mulleres que arrastraban carros no Berbés para transportar o peixe dun lado a outro. Levaban uns carros abertos no que o peixe iba entre xeo e curiosamente, obviamente estaba pensado, os carros tiñan o mesmo ancho que as vías do tranvía, entonces Que elas listas. metían as rodas nas Claro vías que sí. do tranvía e aproveitaban, joder, pues, que, Hombre, sabes? hombre. Claro. E Eso pues, es aprovechamiento de recursos. claro que sí. Entonces, ao final estás tirando, sabe Dios, de cantos kilos de peixe e do carro, de madeira, de rodas e tal,
Pois vamos a aproveitar, polo menos, sabes, non teño que dar. Claro, aí supoño que se te viña un tranvía terías que Era lo fuxir. que te estaba pensando. Ou fora ser que te pasaba como a mula, pero Es que bueno. a lo mejor alguna de esas noticias del Faro de Vigo Claro. era muere Pois señora pode ser. Morre Carrexona por Claro. límite de velocidade inadecuada. y se recogen 50 kilos de Exactamente. peixe entre vecinos y... Como esas fotos de cando reventa un camión de cervexas, ten un Claro, accidente, está a peña rebañando as birras que están Exacto. ainda enteiras, pois bueno. Pero bueno, que me parece moi guai eso tamén, o das Pues Carrexonas, sí. que é un símbolo moi vigués tamén, que non sei se hai en outros Yo no lo sitios, pero bueno. conocía, fíjate. Pois eu ainda lembro de pasar en coche polo Berbés de pequeno e ver O sea, pasar que alguna. dicen que en el 87, quiero calcular. Pero pero existían. Estaban, Sí, outra cosa que te cuadrará velas, pero sí, jova, eu son do 90 e bueno, vino sí, nos tú 90, o todavía sea no que habías por eso. Entonces sí. E nada, cosas que nos quedan do tranvía. Pois ademais da rúa como tranviarios, que foi a que falamos, quedanos tamén a Rúa da Vía e a Avenida de Tranvía, que están en Cabral, e que conectan Ramón Nieto directamente con Peinador, Vale. por exemplo. Quedanos a Avenida Ricardo Mella, que é un destes foi un dos primeiros tamén que estivo na Illa de Toralla, que presidiu a empresa e tal, que está en Canido e que conecta directamente cunha avenida que se chama Estrada pola Vía, que é a que pasa por Nigrán, chega a Ramallosa, ¿no? E conecta, digamos, de feito están Que también eses son nomes. los vestigios de este tramo. Claro, no, o sea, eses nomes están postos a propósito neses viarios precisamente porque era por onde pasaba o tranvía, ¿no? Quedan os vídeos en YouTube tamén, que se buscades hai vídeos en cor incluso deses anos, non sei, 50, 60 e vedes os tranvías por rúas céntricas de Vigo pasar por ali. Quédanos algún raíl solto que pudera ter quedado no sitio, obviamente Sí. asfaltado, vale? Que non son os que hai na laxe, non son, vale? Os que hai na laxe, os raíles que hai na laxe son os do tren de mercancías, porque ata ali chegaba un tren, vale? Para cargar dos barcos e descargar, etcétera, etcétera. Pero non son os do tranvía, vale? Vale. Outra Eu dúbida, pensaba que sí. outra dúbida non preguntada, resolta. Nada. E despois quedanos, sobre todo para lá po Valmiñor, quedanos estacións directamente de tranvía. Quedanos a de Canido, que está abandonada, vale? Pero quedanos a de Coruxo, que é o que está reformada, é o local da Asociación de Veciños, por exemplo. Es ese edificio que parece una estación de tren. Pues sí, por exemplo. Curiosamente, sí. ¿Qué me esperaría? Siempre me pregunté, ¿por qué esto tiene esta pinta de estación de tren si por aquí no pasa el tren? Pues no, aí o está tes. bien. Pero non é a única, porque a de Panxón tamén sobreviviu e hoxe en día é o Centro de Información á Muller. E Esa tamén está no- reformada. esa no he ido yo por Panxón. Continuando todo para lá, Vale. toda esa principal, podémosla ver. Pues me voy a hacer una ruta por Pues- las estaciones de tranvía, pues sí. Para verlas. E despois queda de Ramallosa tamén, que é a casa da terceira idade. Ten un bareto ali tamén, que está en verán, está moi petado tamén. Tampouco paro Xusto mucho. un pouco antes de chegar á ponte que de Ramallosa, sí? pois ali a mão dereita. Pois ¿Dónde ali está la alamedita esa con creo que sí. el- Sí, non te sei exactamente, pero sí. Yo No, pero fijaré. tamén é un edificio que está exento, digamos, que non ten nada máis alrededor e está Vale. solo. E sabes, digo, isto tan cadrado, tan non sei que, tamén te vai chamar a atención deso. Perfecto, Entonces quedan iré a verlo. esas 4 estacións, Sí. unha abandonada, que é a de Canidos, outras 3 recuperadas para algo guai, ¿no? E ahora sí que enfilamos a parte final, vale? Porque xa, menuda chapa. Queredes ir a cear, queredes ir a beber, Aquí hay cerveza y hay pica pica. pois entón nos para quien quedamos se máis quiera tempo. quedar. Entón, mira que largo para diante, Bueno, nada, dúas cousiñas. Este autor que falei antes, Antonio Giraldez Lomba, recolle nese libro del un comentario de Joaquín Díaz Tato, que se non lembro mal, era fillo de alguén que traballou, que relacionado cos tranvías, que deixou escrito nunha revista que se chamaba O Tranvía, que dos anos 90, unha revista de Porriño, que xa desapareceu, dedicada precisamente, bueno, a poñer en valor ese mundo tranviario xa perdido, ¿no? E que me parece un comentario moi evocador, ¿no? Que vos paso a ler ahora. Dicía: naquel mundo as empresas, a hora e 3/4 ou as 2 horas que duraba o traxecto, daba tempo para todo. Para dormir a sesta, para facer novas amizades, para tomar unhas chiquitas co conductor e o cobrador nas paradas técnicas e incluso para se botar unha noiva. A que un comentario que outro engadiría que non só para se botar unha noiva, sino que había tempo ata para casar con ela. Algún curas iría no tranvía, supoño, e oye, pois o mellor aproveitaba, ¿no? Da tiempo para una ceremonia. Claro. Yo Y ahora declaro sí, marido y mujer. Puede pues besar por a la ejemplo, novia. pipi y pitaba, ¿no? Y un montón, pasaron cosas, claro. se acaban de casar. Recién casados, sí, o tranvía para la técnica a tomar chiquitas.
E ahora sí, vamos a ir á caixa misteriosa. Que queremos? La caja, la caja. La caja, Vale. la caja. A caixa non ten nada máis, era simplemente a que me tiña na casa a man, e xa está. Pero o que teño aquí é un tesouro que eu gardo de hai tempo, que pertenceu a un cobrador de tranvía chamado Abelardo, que lle deixou a miña nai en herdanza, era un home moi chegado a miña familia, que lle deixou a miña nai en herdanza, non era familia directa, pero como se fose, bueno, o silbato que usaba el, ¡No! o silbato que usaba el no tranvía, ¿no? Pero eso es de las cosas más molonas que has traído hasta ahora. Joder, gracias. Pues sí, no, es verdad, es verdad, es verdad. ¿Suena? Suena. Ahora vamos a quitar. É o punto final que traio para eso. Dalle. Pero antes vou vos contar 3 chorradas solo deste silbato, vale? Non deste en concreto, sino da marca, vale? É un Acme Thunderer, vale? Acme? Acme existe, sí. Acme é unha fábrica, unha industria ficticia que utilizaban nos Looney Tunes, sí, vale? Para todos os inventos do coyote que cando intentaba cazar os correcaminos, sí, pero era unha empresa real, porque a palabra Acme, supuestamente, en grego, en francés e en inglés, significa o cumio de algo, é dicir, a parte máis alta de algo, vale? Dun arte ou dun cousa calquera. Neste caso, a palabra Acme fai referencia a esa potencia ou ese son tan alto que ten o silbato, vale? E o de Thunderer, porque atronaba a Cristo. Entonces, claro, pois de Acme Thunderer, vale? Poderíamos falar aquí da empresa esta que se chamaba Distinto, é unha empresa inglesa, por suposto, de Birmingham, vale? De onde os Judas Priest, por exemplo. Sí. Genial. E, bueno, é o primeiro, esa empresa sacou moitos silbatos ao longo dos anos, vale? Mira, voy a interrumpirte porque si no que no puedo ya. Vuestro próximo disco tiene que se llamar Acme Thunderer. Acme Thunderer. Eso, ten que máis a CDC, pero vale, pero vale. O hacerle un tema, por lo menos. Sí, por exemplo. O atronador de Acme. Claro, claro. É un silbato moi guai, por debaixo pon England, aí todo grabado, aquí está moi chulo. Ten unha parte un poquinho aínda levantada. Tendríamos que hacer como de influencers, ¿no? Así para despois facemos, non te preocupes. Isto ahora aquí, isto é para os que están aquí, se molestaron en vir. Os que están na casa en pijama, que non ven vestidos precisamente, pois xa que disfruten en diferido, como disfrutaban os sobres os do, bueno. Nada, simplemente dicir que este modelo de silbato é o primeiro silbato feito para deportes do mundo, vale? Para todos os deportes do mundo, vale? Para árbitros. Obviamente, despois isto se utilizaba para un montón de cousas, non só para deportes, como vemos que estaba por tranvía, e unha variante deste silbato eran as que utilizaban os oficiais do Titanic, precisamente. Vale? Así que aquí tendes a conexión dos tranvías de Vigo co Titanic, vale? Non era exactamente este, pero era un Acme Thunderer tamén, variante, feito de outro material, pero era esta marca, era parecido a este, era o mismo modelo, pero un pouco distinto, ¿no? E ahora sí, con isto sí que vou tocar o silbato, vale? Porque creo que escoitando como sonaba o silbato dos tranvías, é un xeito moi bonito de despedir este episodio e iniciar esa viaxe da que falamos, vale, que realmente xa iniciamos hoxe coa música, pero xa iniciamos aí un ano con isto, non? Entonces, espero que teñades unha viaxe moi bonita neste tranvía especial que é o noso podcast, vale, e agora vou a afastar o micro porque non sei como vai a reventar isto, sí, vale? Para que non pite. Claro, a bola de corcho, por certo, vale? A bola de corcho. Ajá. E nada, a disfrutar. Ay, vamos a escuchar el pasado. Vamos Esto es muy emocionante. Pois é unha máquina do tempo, sí, mira. Pois sí. Dale. Entonces nada, que teñades Antes de que digas esto, a que nos escucháis en casa, gracias por estar aquí. A quien está aquí, gracias por haber venido. A que marchou tamén. Le vas a dar el punto final. A que marchó también. Había gente que se tenía que ir a trabajar, gente que se aburrió. Tengo a Johnny esperando fuera, que lo estoy viendo. Que pode entrar. Y que... A Piz tamén polas birras, jová. A Piz que se non queda sin... Exacto. Porque claro, quiero que ese pitido de punto y final, vale, de verdad. Así que gracias Bruno. Gracias por... a ti. No. Gracias aos meus irmáns de Milez tamén por aceptar también esta engañifa. Que sí, todos, vale. Y que seguimos este año. Sí. Este ano hai cousiñas moi interesantes, eu penso. A ver que tal, pues vale? Dale. Veña, vamos alá. A ver, isto pode ter que 40, 50 anos. Dai un pouco de confianza, joder. A ver. Ahora sí. É o que se pode.